ano 2008, situámonos en esa época de crisis e, lóxicamente, este baixón foi debido á crisis económica e sanitaria que estamos vivindo. Para que vos fagades unha idea, a taxa de actividade emprendedora o que fai é medir o número de emprendedores que levan a cabo un proxecto empresarial de 3 anos e medio cara atrás, vale? Eso é máis ou menos así dunha forma rápida. Estamos en torno ao 5%, é dicir, de cada 100, 5, e a taxa que está a nivel europeo está no 8%. Entonces, o que está claro é que isto marca un pouco a situación actual na que nós estábamos vivindo. Se vos fixades, só traigo 2 ou 3 gráficos, pero eu creo que son importantes para que entendades ben a misión das institucións e do noso viveiro. Se vos fixades, hai unha valoración do entorno. Entón, un grupo de expertos o que fan é valorar determinados ítems. E se vos fixades, aunque o mellor desde atrás non se ve moi ben, está en torno ao 5 todo. Valoran todo máis ou menos ao 5, pero fixadevos que aí hai un sitio onde hai unha clara brecha. Se o dades leído desde atrás, se non levolo eu, aí pon educación e formación emprendedora en edade escolar. Entón, é fundamental, hai unha acople. Decíavos, se esa é unha deficiencia clara do entorno para emprender, está claro que desde as institucións, desde os viveiros de empresas, aí hai unha labor fundamental, traballar o emprendemento desde unha etapa xa escolar. Ben, perdón. Se hai unha deficiencia a nivel de formación, eu antes falaba con un dos emprendedores que vos vai a falar, nos obradoiros que realizamos no centro presentamos un test antes e despois de escoitar o emprendedor. Cando lle faz a pregunta, un emprendedor é un bicho raro? A maior parte das contestacións veñen sempre ca mesma línea. Sí, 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 sí. Conoces alguno? Todos conocen. Fundador de Apple, fundador de Tesla, fundador de Facebook e Amancio Ortega. Son bichos raros? Todos din que sí. Ben, unha vez que empezas a traballar experiencias empresariales de o emprendedor que conocemos todos o emprendedor que no noso día a día nos topamos en calquera rúa, vanse dando conta que o feito de emprender e a figura do emprendedor está moito máis lonxe do que aparece aí. Nós, desde un principio, o que tratamos sempre é de difundir en esta etapa preescolar unha serie de cualidades básicas no emprendemento. É dicir, calquer manual que vos collades de emprendemento sempre falan das cualidades do emprendedor. Calquera dos emprendedores que vos vai a falar aquí, estas cualidades son a base da súa vida. Pero, sin embargo, fixádevos, antes de ser emprendedores, falando de emprendedor, persona que organiza os recursos, que ve unha necesidade na sociedade ou que a crea, persoas con todos estes valores. Por iso, a difusión da cultura emprendedora e dos valores inherentes ao emprendedor é algo co que estamos traballando continuamente. O perfil do emprendedor, vou ir controlando o tempo para non pasarme. O perfil do emprendedor aquí en España é máis ou menos como vos aparece aí. Son jóvenes, eu copiei no pé da letra do informe, só me permitín o luxo de poñervos entre comillas en vermello o de jóvenes. Porque eso de jóvenes choca moitas veces co tema da experiencia. Sin embargo, o perfil é xusto como vos aparece aí. Son jóvenes altamente cualificados e todos con experiencia. O que pasa é que para poder entender a idea de joven e con experiencia, no propio informe que presentaron este 2021, se vos fixades, aí hai segmentos de edad. As dúas líneas que aparecen na parte máis línea azul e outra línea en color malva corresponde a 2 intervalos de edad que son entre os 18 e 24 anos
e os maiores de 55 anos. Iso, lógicamente, a taxa de emprendemento en esa edad é a máis baixa. Pero a media está situada en un intervalo que marca que o emprendedor español está en torno 35, 40, 45 anos. Por iso son todos jóvenes, como a min, e con experiencia. Aí ven a idea esa de jóvenes e con experiencia. Mirade, outro dos elementos e das ideas cas que traballamos sempre en edad escolar é esta. Emprender é unha forma de facerlle frente á vida. É dicir, emprender implica saber, implica experiencia, implica formación. É moi difícil hoxe desarrollar un proxecto empresarial ou desarrollar unha idea de vida sin formación. Pero tamén eu creo, eso sí que é unha opinión personal, eu creo que todos os emprendedores, aparte de ser especiales, a actitud de como afrontan determinadas situacións é o que vai a marcar o éxito ou o que vai a marcar o último fin do proxecto con que empezaron. Por iso, esta é outra idea tamén que sempre transmitimos desde edades máis baixas do que é o emprendemento a nivel escolar. Porque hoxe xa non se discute de que se pode aprender a emprender. E se pode traballar o emprendemento desde moito máis novos. E incluso temos preparado algún obradoiro para aprender a fracasar. Porque a veces parece que falar do fracaso que nos empeza a temblar un pouco as mans a todos. É dicir, emprender implica traballo, pero emprender non implica fracaso. E a sociedade ten que cambiar un tabú claro e unha cultura empresarial clara que emprender, fracasar, emprender, traballar. Pero o fracaso no emprendemento, lógicamente, non pode ser unha barreira, porque senón é imposible dar o paso adiante. E veredes que hoxe este informe que vos traigo eu aquí sigue poñendo o medo a emprender. O principal barreira vai a ser o medo ao fracaso. Tamén vos quería facer unha reflexión que é esta, que vedes aí. O que está claro é que hai autores e hai artículos que falan de que estamos en unha época de grandes cambios. Sin embargo, eu creo que estamos en un cambio de época. Eu creo que non son cambios na nosa vida os que nos fixo vivir esta situación sanitaria. Eu creo que é un cambio de modelo. É dicir, a partir de agora, en todos os estamentos, en todas as actividades que vamos a desarrollar, hai un cambio claro, pero casi máis de época que cambios anteriores. Aquí, eu que vos quería enseñar era que vos fixedes no seguinte. Antes do COVID, a motivación principal para emprender era principalmente a creación de riqueza. Pero, sin embargo, unha vez que pasamos esta situación, eu creo que agora dicía antes o alcalde, en La Linxa non temos casos, entonces pasaríamos, lo digo eu, agora a motivación principal para emprender non é a búsqueda da riqueza nin a rentabilidade máxima na empresa, senón que é vivir. Mirade, hai un cambio de tendencia que se ve claro en este gráfico. Son gráficos parecidos que non me vou meter agora a afondarvos neles, pero sí que nos vale a liña que vedes pintada de malva. Se vos fixades, son motivos para emprender. Antes desta época, un motivo claro para emprender era a búsqueda de rentabilidade. Sonase un pouco fuerte, pero, é dicir, recursos económicos, maximización de recursos económicos. Outro motivo importante para emprender era a tradición familiar. Na casa toda a vida fixemos isto, pois eu sigo con isto e milloro isto todavía. Outro motivo fundamental. Outro motivo para emprender era buscar algo que non había fora, diferenciarse. Sin embargo, fixádevos, na barra que vedes en malva aparece o principal motivo para emprender en este informe publicado este ano. E non é outro que vivir. Non é outro que vivir. Ponvos aí, ganarse la vida porque el trabajo escasea.
É dicir, estámoslo vendo no noso entorno. Están abrindo negocios novos de emprendedores que toman unha decisión debido a que, por exemplo, o traballo que tiñan antes, pois o perderon e agora hai que buscar un medio de vida. Por iso, o emprendemento é importante que se vexa tamén desde ese punto, non o que nos daban antes, que era sempre a maximización do beneficio, etc., etc. Xa para rematarvos con esta primeira parte, hai outro aspecto tamén importante que fai que este tipo de foros, este tipo de conferencias, esta sensibilización da cultura emprendedora é algo importante que se debe transmitir á sociedade. Fixádevos, aí o que vedes son frenos á hora de invertir, frenos á hora de emprender. Os primeiros, nós non temos nada que lle facer, é dicir, os primeiros frenos, amplíbolo un pouco máis, os primeiros frenos para decidirte a invertir vánsenos fora das maus, é dicir, son políticas gubernamentales, nós non decidimos impuestos, nós non decidimos tasas, nós non decidimos políticas de creación de empleo. Nós non somos un banco, un problema para emprender é conseguir financiación. É imposible emprender sin cartos, é que nadie conte algo diferente. É dicir, hai muchísimas fontes de financiación, pero é moi difícil poñer en marcha un proxecto sin contar con cartos ou con alguén que te avale. Téndelo aí no segundo punto. En este informe novo aparece a crisis económica e o clima económico, pero mirade, volve a aparecer a educación e as normas sociales. E aí sí que temos moito que ver as institucións. Sí que se pode facer moito en etapas escolares. Eu conto-vos un detalle que oides entender agora facilmente. Mirade, sempre que se fala de emprendimiento, é unha luva que vos boto a organización deste tipo de eventos, sempre aparecen casos de éxito. Pero fixádevos, temos que empezar a educar tamén en que o fracaso implica esfuerzo. A mí non me gusta falar de fracaso, é dicir, cantos negocios se poñen en marcha que tú tes que pechar, pois porque non dá. Pero, sin embargo, esa barreira que hai a nivel social e cultural, solo con cultura emprendedora e solo con formación somos capaces de reinvertir esa idea. Por iso, agora xa se está traballando tamén ca idea de aprender a fracasar, aunque son así un pouco complicado. E hai que facelo, porque, mirade aí, volve salir ese pico miedo al fracaso como obstáculo para emprender, como un dos elementos fundamentales a hora de desarrollar un proxecto empresarial. Por iso, solo con cultura emprendedora e solo difundindo que a empresa debe ter un propósito, isto está sacado de un artículo que se publicaba, un artículo de opinión reciente na Voz de Galicia, falaba de empresas con propósito, podíanlle poñer calquera outro nombre, pero a idea venvos un pouco por aquí. O de propósito significa que a divulgación do emprendemento, sobre todo por parte nosa, debe ir buscando sempre algo máis que a rentabilidade económica, empresas con valores éticos, con responsabilidade social corporativa, e veredes ao largo deste ciclo como estes emprendedores, aparte do que é a actividade nuclear do seu negocio, fan outro tipo e desarrollan outro tipo de actividades que eles, o seu tempo, son cartos. E cando un emprendedor chega ao noso centro e está media hora cos estudiantes, nós nunca pagamos a ningún emprendedor. Ningún emprendedor pasou por o noso instituto e ningún emprendedor cobrou nunca nada. Sin embargo, ese tempo é un pouco o que vos decía antes, empresas que buscan algo máis que a rentabilidade económica. Hai un detalle importante de por que a empresa debe buscar eses valores éticos e sociales, principalmente por isto. Mirade, estes que están aquí, que sodes moitos dos que estades escoitando isto, sodes todos digitales, hiperconectados, pero todos con altos valores sociales e éticos. E se a sociedade, o ciudadano, ten eses valores, a empresa tenos que ter. Dadevos conta que o 75% do mercado do 2025 son estas dúas generacións. Por iso, lóxicamente, hacia onde se debe ir. E xa para rematar, contarvos, agora xa máis polo miúdo, o que temos no viveiro.
Mirade, o viveiro pertenece a unha rede de viveiros que hai en Galicia. Somos 22 viveiros que dependemos da Xunta de Galicia, da Consellería de Educación. Nós que fixemos? Nós démonos conta rapidamente de que instalacións hai as que queirades para emprender. Edificios, ordenadores, muebles, hai os que se queiran. Por iso, nós os emprendedores ofrecemos instalacións, pero o noso valor engadido, onde está? Principalmente na elaboración do plan de empresa e nunha liña de financiación que temos para que o emprendedor poda desarrollar calquer parte ou profundizar en calquer parte que necesite. Por exemplo, os planes económicos son os máis complicados de facer. Pois nós podemos financiar con unha liña, por exemplo, o plan económico de un determinado proxecto. E despois, o que vos contei na primeira parte, a difusión da cultura emprendedora. Ese é o noso traballo. O viveiro é un viveiro, temos todo gratuito, o emprendedor non paga nada, pode estar no viveiro instalado hasta 3 anos, e debe cumplir unhos requisitos, vale? Os requisitos é un viveiro en un centro educativo. Entón, os emprendedores deben estar matriculados en enseñanzas sostidas con fondos públicos, pero non vale universitarios, porque para eso están as incubadoras das universidades, e despois teñen que estar matriculados ou haber rematado nos últimos 4 anos. Nós, desde que empezamos co noso proxecto, tratamos de que a Consellería escoite e se dé conta de que 4 anos é moi pouco, porque temos mozos que están en esa franja que vos enseñei antes, entre os 18 e 25, que non é o momento de emprender. Iso é algo co que estamos traballando, pero iso tampouco depende de nós. Mirade, o viveiro é un viveiro xoven, pero un viveiro con moita vida. Fixemos máis de 100 reunións, visitas a empresas, experiencias empresariales, emprendedores que van estar hoxe aquí estuveron con nós, máis de 200 personas atendidas, naceron 2 empresas, temos 2 empresas funcionando e temos 3 proxectos en parrilla. En parrilla, hai un que leva en parrilla moito tempo, pero ten medo a emprender, e temos outros 2 que eu creo que este ano sí que poden sair. As 2 empresas que temos traballando, unha é unha consultora, DAIS, hoxe están traballando xa casi de forma autónoma, eu digolle sempre que eles son do viveiro, anque a súa vida voaron xa. E despois, a outra empresa que temos é un caso que podes escoitar aquí en estas xornadas. É o caso de Juan Sícolo, un emprendedor que fixo da súa afición o seu medio de vida, que é a montaña e a naturaleza, un guía de alta montaña. E con 21 minutos 45, mallado, Mónica. Eu nada máis, espero que non vos aburrira. Quería vos dar as gracias outra vez a todos, pero tamén lle quería dar as gracias ao Concello de Lalín por invitarnos e por axudar a difundir a cultura emprendedora, que eu creo que é algo que todos temos moito que decir. E nada máis. Despois, calquera pregunta que teñades, se son capaz de contestárvola, pois a vosa disposición. E se tendes en mente algún proxecto, xa sabedes que temos sitio e cartos para axudarvos. Que cartos non nos ten casi nadie. Vale. Bueno, e a continuación, moitas gracias, Antonio, a verdade que estades aí dentro de tempo, está todo malladiño, moi ben. Queremos escoitar a Susana Aguiar e a Alex Moure de Calecoi, que nos van a explicar, pois como di Antonio, o éxito e tamén algúns pequenos fracasos que tamén ensinan moito a emprender.
Pode sacar, non? Creo que ben, sí. Eu teño este, pero creo que este outro. Sí, dereita e esquerda. Bueno, en primeiro lugar, gostaríanos empezar dando as grazas aos que organizaron estas charlas ou estas conferencias. Porque entendemos que se nos meten nunhas conferencias que se chaman Lalín Talento, en algún momento consideraron que nós teñamos talento. Eso para nós é un orgullo. Porque realmente, que talento temos nós? A ver, mirando o dicionario, talento é a capacidade ou a aptitude de desenrolar algo con facilidade e realmente, bueno, calecoi de facilidade pouco, traballo, traballo e traballo. Vale, pero é que esa definición igual é algo superficial, non? Vamos mirar que fixemos durante estes 6 anos. Como empezou Calecoi? A ver, co talento nácese, é innato, non? Entón, quizás será mellor, pois, empezar un pouco antes. Pois tamén ten razón. Vamos a empezar antes. Como foi a nosa infancia para que nós desarrolláramos este talento? Bueno, pois eu teño que dicir que nací nun pobo moi pequeniño, un pobo no concello de Rodeiro. Había moi pouquiños veciños e eu só tiña unha nena para xogar comigo, o sea que medramos como irmás. Na miña casa tiñan unha gandeiría moi pequena, tamén, de 10 ou 15 vacas. Entón, meus pais traballaban todo o día, e a min cuidabanme meus avós, pero é que meus avós tamén traballaban todo o día. Polo tanto, eu iba sempre detrás deles. Se iban muxir as vacas, pois eu iba tamén. E se lle iba dando erva ás vacas ou pasaba por ali o tempo. E sabía que ir ao millo, pois eu era a primeira en subirme ao remolque. Porque resulta que había un montón de espigas. Entonces eu utilizabas de bonecas ou para peinalas ou para facer ali mil maravillas, non? E sabía que ir á horta, pois eu non tiña area, pero tiña moita terra negra. Así que eu tamén tiña os meus trebellos preparados. E tamén entretíame en calquer sitio. Polo tanto, eu creo que o mellor o meu talento era o de entreterme en calquer sitio. Eso que agora chaman o de adaptarse ás circunstancias. É o teu? Home, visto así, parece que ten razón, Bueno, pois nada, eu nací tamén nunha aldea, nunha pequena aldea do concello de Dozón, e na miña ganadería, ou na miña familia, non se vivía da agricultura, vivíase da avicultura. Os meus avós xa no ano 1960, pois tiñan 400 galiñas, e daquelas abastecían as pastelerías e confiterías de aquí de Lalín co só por súas galiñas, non? É certo que, bueno, non había vacas, pero había un rebaño de ovellas, e a miña abuela sempre me levaba cas ovellas, e eu dixenlle un día, mira, Alex non naceu para andar detrás das ovellas, o que as queira, que as torre, ou se non que as leva á feira. Algo de caso fixaron. As ovellas desapareceron, e eu empecé a ter tempo libre para andar ca bicicleta, ca pelota, ou no trator dos veciños. Bueno, ao final na aldea era o que se levaba. Creo que a miña pasión era de ser camionero, así que, bueno. E, bueno, probablemente o meu talento, pois, fose adaptarme un pouco ás circunstancias para tratar de conseguir o que eu buscaba. E a adolescencia, que? Bueno, a adolescencia, a miña foi un poquinho máis complicada. Resulta que eu era unha rapaza con moita enerxía, con moita actividade, e no pobo aburríame, evidentemente. Entonces, miña avoa, vendo xa este percance, empezou a dicirme que no rural non había futuro, que no rural non se iba a ningún lado. E o caso é que eu creínmo, eu convencínme desto. Entón, eu empecé a deseñar o meu futuro lexos, fora do rural. Eu empecé a estudar, a gastar esas enerxías todas en estudar. Acabei en Rodeiro, no colexio, con unhas magníficas notas, e cheguei aquí a Lalín. En Lalín escollín o bacharelato tecnolóxico. Estaredes pensando, vale, esta gustabanlle os números. Non era excesivo que me gustaban os números. Pero por aquel entonces decíase que as enseñarías era o que máis futuro tiña. Eu tiña que ir ao seguro, eu tiña que salir de aquí. Entonces eu apostei a caballo ganador, non? Entonces terminei en Vigo, fixen enseñaría industrial, con as magníficas notas, como sempre, porque eu seguía tendo ese talento de adaptarme ás circunstancias. E ti? Pois o meu... Eu non tiña moi claro o que quería facer.
a idea de camionero xa pasara. Pero claro, tanto me planteaba ser albañil como electricista, mecánico ou o que fose. Ata que un día unha persoa me dixo que nas grandes empresas empezaba a haber un departamento que era o departamento de mantemento. E que eran persoas que se dedicaban a facer reparacións de electricidade, de electrónica, mecánica, automática e demais. Entón, a partir de aí foi cando pensei en que o meu futuro profesional estaría en facer un FP relacionado con mantemento industrial. E, bueno, pois así foi. Fixen un ciclo superior de mantemento industrial e comecei a traballar. E cando estaba traballando nun departamento de mantemento, pois éramos como 13 ou 14 técnicos, tiñamos un encargado que casualmente era enxeñeiro. E claro, a única posibilidade de poder chegar a un posto de responsabilidade era ter que estudar enxeñería. Entón, bueno, pois nada, non quedou outra máis que irse para Vigo, estudiar enxeñería, para o día de mañá ser enxeñeiro e poder chegar ao posto dese encargado que tiñamos nese momento, non? Entón, bueno, unha vez máis, pois, eso, a capacidade outra vez de actualizarte para poder conseguir o que buscas, non? É que está claro, nós diseñamos un futuro, preparámonos para él, e ao final adaptámonos ás circunstancias e as cousas foron salindo. Terminamos as carreiras nese ano, no 2008, no que nin os enxeñeiros encontraban traballo, ni Dios, pero nós encontramos traballo. Sí, bueno, pero non creo que fose polo talento, sería por traballo e máis traballo. Bueno, temos que ter en conta que botamos moitos anos de becarios. Estes anos nos que teus pais che siguen pagando e ti traballas para outros. Xa, porque, bueno, a carreira tampouco era suficiente. Pedíanche un máster, despois os idiomas, experiencia. Bueno, pero o caso foi que ao final, antes dos 30 anos, estábamos independizados e vivíamos por a nosa conta. Eso hoxe non che pode decir calquera. Sí, sí, no, só 29 anos vivindo de nosos pais. Pero, pois o problema aquí foi que a miña imaginación e a miña creatividade pegaba cabezazos contra a parede. Eu estaba nun departamento técnico dunha empresa deseñando ambulancias e Alex estaba dun responsable de mantemento de outra empresa. Pero empezamos a sentir que nos faltaba ese entusiasmo, esa ilusión por o traballo, que estábamos un poquinho aburridos das circunstancias, non? Entón, temos que recoñecer que empezou a medrar en nós a idea ou a imaginarnos que pasa se emprendemos, que pasa se montamos algo por a nosa conta. E temos que tamén recoñecer que aquí axudámonos e metémoslle moita gasolina, que a nós xa non nos facía moita falta, pero deitábamos con Víctor Coopers e levantábamos con Emilio Duró. Entón, eso de que che din sempre, busca o teu potencial, disfruta do que faz, busca a túa diferenciación. Non esperes a mañá para ser feliz. Bueno, por nada, que nos convenceron, estaba claro. Nós tiñamos que emprender, pero o caso era en que? A ver, era complicado. Cando lle dixemos aos nosos pais, imaginádamos a cara que poña. Pois, nada, despois de luchar toda a vida, tiñamos claro que queríamos emprender cerca da casa, porque sí que é certo que cando estábamos nos nosos traballos, moitas veces notábamos que non estábamos tan cerca dos nosos pais, non? Entón buscábamos algo no rural ou cerca onde nós estábamos. Despois de barallar diferentes opcións, valorando que era o que nos diferenciaba dos nosos compañeiros, sobre todo na universidade, cando ese fin de semana viñas para a casa e tiñas que axudar a ensilar o millo nesta época, pois vimos que na ganadería realmente había algo que nos diferenciaba, e era ese leite, simplemente o leite de toda a vida, que ao mellor, traballando e poñendo en valor, podíamos conseguir pois sacar adiante o noso proxecto. E a partir de aí, como dixo antes José Antonio, pois fixamos o noso estudio de mercado. E apareceu isto. Teño que reconocer, mirándose para atrás, que tiñamos moita ilusión. Porque isto que vedes aí atrás é un mapa no que os puntiños eses verdes señalan as empresas lácteas que hai en Galicia que tiñamos de competencia. Entonces, claro, que facíamos? Mirando máis así detalladamente, dámonos conta de que todas elaboraban só queixo. Entonces, claro, pensamos, queixo non vai a ser o noso produto estrela. Que imos a facer? Entón, dámonos conta do segundo produto lácteo máis elaborado. Tampouco lle damos moitas voltas, non nos matamos, o iogur. Pero ao mesmo tempo percatámonos de que cada vez había máis xente que demandaba un produto sano, un produto cunha calidade diferenciada, un produto que lle recordase os sabores de antes, incluso que pudera utilizar nos almorzos, ceas, merendas ou incluso en calquera sobremesa.
Entonces, empezamos a diseñar o que iba a ser o noso produto, non? Tiñamos claro tres cousas, basicamente tres cousas. Unha, que tiña que ser manter o sabor auténtico dos que se fan da casa, dos da avoa, vale? Que tiña que sorprender, que tiña que ter unhas froitas escollidas ou uns preparados así un pouco diferentes aos que había no mercado. E, sobre todo, que tiña que ser bonito, porque diredesme o que queirades, vamos, para que todos comemos por os ollos. A ver, tiñamos moitos requisitos para empezar, pero ti sabías facer un yogur? Mano, eu por aquel entonces sabía multiplicar un yogur. O sea, eu collía un yogur, metía na iogurteira e facía moitos yogures. Home, moito negocio, a verdade é que non parece ter que comprar un yogur para facer outro. A ver, que había o plan de coller unha nave e enchela de iogurteiras. Por exemplo. Claro, era outra solución. Bueno, cando tiñamos claro que queríamos ir nesta liña, fixamos así unha consulta, porque, bueno, como somos un pouco técnicos, ademais, dixamos, bueno, vamos a informarnos ben de como podemos aprender a facer un yogur, porque ninguna das dúas formas eran moi factibles. Entón, fomos á aula de produtos lácteos, ou que ven sendo o Centro Tecnolóxico do Leite de Galicia, non? E, bueno, entramos ali, 10 minutos despois decatámonos que ali se cobraba hasta por respirar. Entón, dixamos, error. Aquí nos planteamos mal a pregunta que queríamos facer. Entón, salimos dali e preguntámoslle a Google, porque ao final todo o día lle pregunta a Google, e Google está aí e vai contestando. Entón dixemos, a ver, cantos artesanos hai en España que querían facer algo co seu produto lácteo e como o fixeron. Entón Google diseñounos unha pequena ruta, ben sendo isto, non? Entón o que buscamos foi proxectos como o que nós queríamos plantexar que estuvesen ubicados o máis cerca noso posible. Bueno, en Galicia, pois, non nos foi doado, a verdade, porque, bueno, somos así un pouco de esconder. Entón tivemos que sair fora. E, bueno, pois estivemos en Castela e León, estivemos en Asturias, en Cantabria, no País Vasco, na Rioja, chegamos hasta Cataluña, que, bueno, ao final son uns que van bastante máis adiante do que pensábamos. E nada, cando vimos eses proxectos, unha das preguntas que sempre facíamos era, volveríalo facer? E dicíanche, sí, desde logo, cantos anos levas? 25. Bueno, pois, entonces, o medo ao fracaso que decía antes José Antonio, pois nós evidentemente pois tamén o tes, porque cando comentar na casa o que queres facer, pois sale á palestra, non? Pero cando lle preguntabas a esa xente que non descansaba ningún día da semana, que facían 25 horas ao día, e che dicían eso, pois a verdade é que te animaba. Entón, ese viaxe de volta, xa tiñamos claro que o noso proxecto se iba a chamar Calecoi, que era o nome que tiña Galicia no ano 1800 a.C., cando os celtas ocupaban esta zona. Pero claro, había moito, quedaba moito que facer. Se licencias, permisos, as obras, o nome xa o tiñamos, pero ver a quen íbamos vender, desarrollar o produto, ver o tema de etiquetado, o packaging, todo o que envolvía isto. E, bueno, empezamos as primeiras probas. Alrededor do 15 de setembro do ano 2015, empezamos a facer probas. Claro, non tiñamos moita idea, si tiñamos as bases para facelo, pero empezar ás 5 da mañá unha proba e rematala ás 7 da tarde, e despois ás 9 da noite pois tiñamos un postre rico para o becerro da ganadería, porque era o que salía, que aquilo non era yogur ni nada parecido. Pero, bueno, despois de probas e máis probas, ao final saiu. O 15 de decembro de 2015, pois sacamos o primeiro yogur ao mercado. Comezamos aquí moi a nivel local, en tendas pequenas. E, bueno, os primeiros compradores foron os nosos amigos, os amigos dos nosos amigos, os familiares e demais. E aquí realmente chega o problema de toda a empresa. Cando pensas que o difícil é ter o produto e o tes, daste conta de que o difícil é vendelo. Claro, pasamos xa a época da que todos os conocidos e os amigos dos conocidos conocían o noso produto, pero había que ampliar o mercado para que isto fora unha empresa, para que isto fora rentable. Non tiñamos ningún peso, vamos. Non tiñamos unha campaña para facer non tiñamos cartos para facer unha campaña de publicidade, para decir que estábamos aquí, para decir como se facía o produto. Entón, só nos tocaba coller o produto, coller o coche, ir porta a porta, petando en todos os sitios que nos deron opción.
Entonces empezamos a presentar o noso produto a tendas e a restaurantes das cidades máis cercanas. Afortunadamente o produto empezaba a gustar, foise correndo boca a boca e pronto demos diseñado unha ruta de reparto por as principales cidades na que cada día se iba a todas as tendas e se deixaba ali o noso produto. Empezamos nós solos e fixámoslo nós mesmos, éramos os que fabricábamos e os que levábamos o produto. Isto permitiu-nos coller moito feedback de clientes finales e seguir mellorando o produto hasta o que hoxe en día temos. Por outra parte, tamén empezamos a introducilo en diversos restaurantes. Empezamos con algúns de estrella Michelin que utilizaban nas súas bases para despois facer os seus pratos finales e tamén noutros restaurantes que eran máis de todos os días, de menú diario, no que xa o iogur se podía ofrecer entre a piña, o melocotón, a tarta de queixo, o queixo con membrillo. O sea, que xa se empezaba a conocer un pouco o noso produto. E unha vez máis aquí tocou readaptarse outra vez ás circunstancias. Por qué? Porque a xente empezou a preguntar que tiña ese iogur que sabía diferente. A nosa contestación era o leite, porque era verdad, era o leite que era da nosa propia gandaría. Entón, a xente quería o leite. Nós, desde o principio, unha das cousas que tiñamos claro era que non se iba a facer leite pasteurizado. E preguntaredes por qué? Pois non se iba a facer leite pasteurizado porque só ten unha semana de caducidade e é un produto moi difícil de mover. Entón, non se iba a facer, pero a xente demandaba o leite pasteurizado. Entón, nada, adaptámonos ás circunstancias, preparamos o noso obrador para envasar leite pasteurizado e salimos ao mercado con ese novo produto. Isto, a verdade, que foi un éxito, permitiu-nos ampliar moito os clientes do sector Horeca, porque o noso leite empezou a utilizarse en cafeterías que traballan café de especialidade. Entón, pasiño a pasiño, fomos ganando máis clientes. E xa non daba tanto medo ir porta a porta, porque moitas veces eran os propios clientes os que nos chamaban para pedir información. Pero sempre hai un pero. Está moi ben o de ter esa logística, pero esa logística ten un custo moi elevado. Porque se ti traballas un produto cunha vida útil moi corta, tens que facer repartos moi repetitivos. Entón, se o volumen non é o suficiente, o coste de logística é inasumible. Entón, estamos falando de leite, que ten 12 días de vida útil, o iogur ten 28, pero eses costes eran moi elevados, non? Entón, con esa boca a orella que seguía traballando, houve clientes que chegaron a algunha tenda de importantes cadeas de distribución e preguntaban en que estantería estaba o Calecoi. E non estaba, porque estábamos só en tendas pequenas e na hostelería, pero bueno, íbase coñecendo. Entón, cando empezaron a demandalo, chamáronos desde as oficinas centrales, neste caso foi de Gadisa, non? E ofreceronnos a oportunidade de empezar a traballar nas súas tendas moi a nivel local, facéndonos tamén ese reparto tenda a tenda para non complicarnos con entregas grandes en plataformas e demais. E bueno, foi así como fomos facendo un pequeno salto para poder irnos metendo un pouco na distribución, porque ao final víamos que era unha das formas de nos diluir eses costes de logística, de paso que atendíamos as tendas de barrio, máis aos nosos clientes de hostelería e de restauración, aproveitábamos para atender tamén esas tendas. De feito, empezamos na zona de Lalín, Melide, Santiago e demais. Despois tamén Ourense. Pero, unha vez máis, chegou o 20 de marzo do ano... chegou o mes de marzo do ano pasado. E chegou a pandemia que parou o mundo. Entón, por aquelas épocas, o noso 80% da facturación era o canal Horeca. E alcanzábamos no mellor dos meses un 20% en tendas e pequenas, as tendas de supermercados que mencionaba Alex. Entón, evidentemente non foi unha época fácil. O problema era que, igual estades pensando, estabades en supermercados, todos fomos aos supermercados, aumentaron moito as ventas, sí, é verdade, pero é que todos iban aos supermercados correndo, todos iban aos supermercados con medo, e todos compraban os produtos que conocían. Nadie miraba o produto que estaba ali ao lado, que era unha marca nova, que non se conocía. Entonces, nós tiñamos aquel oco de lineal que ainda por encima tiñamos que manter e tiñamos que renovar constantemente, pero nadie compraba o noso produto porque ibas ás marcas, ibas con prisa e collías as que che sonaban de sempre, non?
Entonces, a pesar de que foi unha época difícil, de que tuvemos que reducir os costes ao máximo, incluso facer un ERTE para poder salir adiante, encontrámonos que de repente tiñamos moito tempo libre, pero moito, ao que non estábamos acostumbrados. Porque cando tes unha empresa, e isto seguro que o tedes oído moitas veces, as cousas urxentes fan que non fagas as importantes. E nós de repente tiñamos tempo para facer as cousas importantes. Empezou a acordarnos que nos sonaba de haber oído un novo leite que en España non era conocido, pero que estaba xa moi demandado en outros países. Entonces, empezamos a darlle voltas a esa nova posibilidade. Estábamos xa decididos, íbamos ter unha marca nova que a xente aínda non conocía, con un leite que ni Dios sabía o que era. Porque, que é o leite A2? Bueno, pois... aí. O leite A2 é o leite que tradicionalmente daban as vacas que había en Europa. En España, en Europa e demais. Fai 10.000 anos. Que pasou? Pouco a pouco quíxose buscar xenéticas que producisen máis cantidade de leite. Empezaron a vir touros de Canadá e de outros países que eran máis produtores. Entonces, bueno, os agricultores, evidentemente, o que querían era sacar maior rentabilidade e empezaron a traballar con esas xenéticas. Bueno, pois, o leite A2 provén de vacas que xenéticamente son A2A2 e a única diferencia que teñen é que producen unha proteína que se chama betacaseína, que é A2. E hai outra proteína que é A1. Entonces, a única diferencia é que se ti tomas un leite A2, pois é máis fácil de digerir para o teu organismo. Entonces, bueno, ao final, pois o que ten ese leite é que é máis saudable, sobre todo para aquela persoa que teña unha dificultade. Entón, nós pensamos, se podemos transformar a nosa ganadería, transformar a nosa produción, simplemente seleccionando eso, e podemos ofrecer o mesmo leite, pero que sexa máis sano para todo o mundo, pois ao final non estamos vendendo marketing, estamos vendendo saúde. E había moitos estudios desto, sobre todo de Nova Zelanda e Canadá, tamén de China incluso. Pero claro, a ver, nós non somos... Nós queríamos sacar eso, pero nós non estamos preparados para eso. Entonces aí, a través de Google, unha vez máis, buscamos a unha persoa que é un investigador da Universidade de Vigo, que é responsable do Departamento de Neurociencia, ademais, que se chama Carlos Espuch. É unha persoa que xa fixo investigación sobre o leite pasteurizado, pero tamén fixo sobre a froita e sobre as verduras, porque o seu departamento defende sobre todo os produtos moi pouco elaborados, é dicir, o máis frescos posibles e o máis natural posibles. Entón, a partir de aí, pois empezamos a traballar en elaborar o primeiro yogur artesán en Galicia elaborado con leite A2. E, bueno, pois, traballando nesa liña, conseguimos, pois, sacalo e presentalo. Claro, e aquí estaba a nosa nova gama de yogures elaborada con leite A2. Pero tiñamos o mesmo problema de sempre, que seguían sin conocernos. Entonces, agora sí, chegou un momento. O pouco que tiñamos había que invertilo neso tan intangible que chaman marketing e publicidade. Entonces, que fixemos? Bueno, pois, axudados de unha empresa xa máis especialista desto, convertimos a ganadería por un día en un auténtico set de rodaxe. Xa vos podedes imaginar un pobo de 8 veciños, dunha media de idade de que a máis nova casi son eu, vendo cámaras, focos, actores... O sea, pasamos un día de grabación na nosa gandeiría e saliu isto que vedes aí. O de bailar Miñeira Castellas é para chamar a atención, porque nós non sabemos facer anuncios. O que intentamos facer é o mellor yogur artesán galego. As nosas terras Coas nosas vacas. e coa nosa receta. Yogur artesán galego Calecoi. O que eu probo, repita. Empezamos a difundir este vídeo por as redes sociais. A televisión non damos chegado aínda, non? Entonces, o caso é que foi un éxito. Pasámolo, sobre todo eu, realmente mal eses días. Bueno, ese día en concreto, porque o de estar en frente dunha cámara dáseme realmente mal. Empezamos a difundilo, foi un éxito, e na segunda onda do coronavirus entramos en 270 tendas de Gadis, das 30 que tiñamos. E aparte, atrás veu Eroski, veu o Corte Inglés, e veu incluso unha cadena de distribución das Illas Canarias. Paso a paso, imos deixando un pouco de pegada e enseñando a nosa marca. E unha vez máis,
unha vez máis houve que readaptarse tamén, porque detectamos que os nosos clientes demandaban máis produtos nosos, non? Entón, aproveitando a sinerxia e a forma de elaborar o yogur, pois vimos que no kéfir podíamos ter tamén unha cancha, non? Porque, bueno, pois cada vez os dietistas e nutricionistas recomendan máis comer kéfir, non? Entón, nós, pois, o que fixemos foi desarrollar un kéfir tamén. E, bueno, unha vez que desarrollamos o kéfir, máis o seu packaging, que, bueno, envasamos en medio kilo máis en envase pequeno, en pack de 2, tamén fixemos un restyling da imaxe do leite, porque, bueno, pois o leite, de estar a nivel local e vender moi pouco, pois, dende a segunda onda do coronavirus, pois vendemos en todo Galicia e incluso en Castela e León nas tendas de Gadisa, non? Entón, bueno, pois foi unha das formas de seguir actualizándose. Que buscamos con isto? Non sei que... Poder seguir. Isto non estaba preparado, pero bueno. Nada, que buscamos con isto? Pois o que buscamos con isto, basicamente, é o equilibrio entre hostelería e distribución, porque en marzo de 2020 quedamos a Belarvir, non queremos que volva nada desto, pero polo menos o que non queremos é ter todos os ovos na mesma cesta. Entón, pois, por eso estamos traballando e intentando por seguir afianzando e seguir crecendo para equilibrar un pouco todo o que é a nosa comercialización. E xa vedes, o ano 2020, que para todos será recordado como ano da pandemia, para nós é o ano do que renaceu o se reinventou Calecoi. E o noso talento, pois, é que realmente nós só buscamos a forma de vivir que máis nos ilusiona. Adaptámonos ás circunstancias, sí, pero nunca de forma pasiva. Adaptámonos ás circunstancias de forma activa. Collémolas e exprimímolas sacándolles o mellor dos beneficios. Si, ao final, os organizadores do Lolin Talento igual nos engañaron moito con nós. O mellor non. Sexa como sexa, moitas grazas a todos. Sí, que é un escalón bastante grande. Pois moitas gracias, Susana e Álex. Vamos a pasar á terceira conferencia. Neste caso, con Diego e Ana, do restaurante La Molinera. Sí, ahí está. Hola a Muy todos. buenas. Bueno, posición calloso para que non nos falle. A ver Bueno, se- nos vais a machacar, que lo sepáis, cuidado. A ver se nos poñamos de acordo porque estamos acostumados a cada un no seu sitio e tal. Sí, así cuidado, todo misturado. A ver, Falábamolo antes con Lucía, que somos dous alfas dentro da mesma empresa. Entonces, os dous vimos do mundo da cociña, como se chama? E ao final acabamos pola opción, de verdade, estou en modo galloso por si acaso, que non teño costumbre. Acabamos optando cada un pola súa zona por este sinxelo motivo. Irmán maior, irmão maior, entonces, ti pai pala, que discutimos moito, e así temos os dous puntos controlados. Tamén iso é verdade, Bueno, la Moli. Por onde empezamos? Por papá? Sí, imos vos contar un pouquiño a historia, non? Porque ao final nós non somos 100% emprendedores, nós collemos un negocio que xa funciona, que ven de historia, que a veces é igual de complicado que emprender, e levámoslo un pouco ao noso camiño. Entón, pois, imos vos ir contando un pouquiño o inicio da orixe do restaurante. Sí, porque sempre hemos falado que o mellor houbera sido máis fácil abrir un negocio dende cero
que coller o relevo generacional. E aí temos unha nunha esquina que o mellor tamén pensa o mesmo que a nós. Bueno, pois isto todo empeza por papá, Alfonso, e por Nila. Nila, todos sabemos que ven de ser filla de sastre, Nicanor, sastrería Nicanor. Yo visto, como era? Non sei quen era, viste home, non vou dicir nomes, e Nicanor desvista muller, sempre foi a frase do meu abuelo. E Alfonso. Alfonso é unha persona que ven dunha aldea de Vila de Cruces, Oirós, que de pronto está no medio de 6 irmãos, fillo de un mineiro de Fontao e dunha señora que, por suerte, veu pois ben criada polas súas tías. Nun momento dado, con 16 anos, decide emigrar a Argentina sen un permiso firmado polo seu pai. Entonces, colle, embárcase, chega a Argentina e estaba ali seu irmão Pablo. E ten a suerte de que o seu irmão consigue que na aduana lle deixan pasar o rapaz, deixanlle pasar ao meu pai, porque senón o meu pai tiña que volver con 16 anos para atrás. 16 anos, escoita de todos, que hoxe en día con 16 estamos cambiando o pañal e resulta que meu pai de entonces colleu e marchou nun barco para lá. Bueno, pois marchan para lá e resulta que meu tío levaba anos traballando nun polígono industrial nunha pizzería que se chamaba Welcome. Podes pensar, unha pizzería, sí, pero meus tíos facían, meu pai facían ali o día 1000 menús, o mellor, increíble, pero 1000 menús, a masa madre, amasado, veña, dalle co brazo, dalle, e entonces traballaron moitísimo alá. Neste proceso todo, el consigue facer un pouco de hucha. Ao final, por motivos, véndese o negocio e meu pai, nun momento dado, decide volver con, non vos exagero, con 23 anos, máis ou menos, 23, 24, sí, 23. Volve para España, nun viaxe de vacacións, as súas primeiras vacacións despois de moitos anos. Volve para España, meu tío está ca súa familia, todos están alá, e el volve, e nunha destas, como non, nunha festa destas que xa non temos, nunha romería, coñece a miña nai. Coñece a miña nai, e ronean, fanse mozos, e, pois, miña nai levaba anos xa traballando na sastrería, non sei se vos acordades todos onde estaba a sastrería do meu abuelo antes, ali enfrente xusto na esquina da Molinera. Miña nai levaba anos traballando ali. Fanse mozos e digamos que uns meses máis tarde, deciden casarse. Antiguamente sí que é certo que moita xente facía isto, casaban polo tema tamén un pouco de eu che gusto, ti me gustas, pero tamén quero escapar un pouco daqui, probamos a ver que pasa, se vai ben genial, e foi ben, aquí estamos todos, e se non vai ben, pois bueno, malo será. E casaron e volveron a marchar para lá. Marcharon para lá e volveron a abrir, xa se vendera o Welcome, o restaurante que tiña con meu tío, e volveron a abrir un despacho tamén, ultramarinos e tamén pizzería. Este era o Costa Azul. Tamén tiñamos nomes que... Sería esta foto, xusto. Sí, esta. Tiñamos nomes que vaya, cousa tamén así moi galega, todo. E, bueno, ali fixeron a súa vida. Ali fixeron a súa vida, uns anos máis tarde, 3 anos máis tarde nacín eu, un ano máis tarde naceu miña irmá, foron facendo peto e, entre medias, conseguiron xuntar cartos para, pouco a pouco, facerse co negocio que temos aquí en Lalín. Aí é onde entra o factor meu abuelo Nicanor. Meu abuelo, se lle queres dar o seguinte, meu abuelo conseguiu, bueno, foronlle pasando os cartos, comprou o baixo, dentro do que o baixo é Molinera, agora vos conto. Eso todo era de que meu abuelo, o que a Molinera, se coñecedes todos a Molinera, todo eso que estaba en cemento, que estaba en solar, bueno, aí facías unhas caralladas tremendas. Meu abuelo que fixo foi estar cos colegas, facían comidas ali, facían xuntanzas,
consciente ou inconscientemente, el o que foi facendo foi facer clientes, porque meu abuelo, que non o coñeza, é un home que ten moito sentido do marketing, sabe atraer a xente, sabe falar. Entonces, aí, pouco a pouco, foi facendo amigos que xa tiña la link, pero foi nos afianzando para que cando abrísemos o restaurante, cando abrira meu pai o restaurante, estiveran aí xunta nós. Entonces, isto se vades a Moli algún día, se entrades no fondo, a mão esquerda veredes un montón de fotos que veredes así, en solar, e aí onde está todo isto, e veredes moita xente de antes. Ese terroxo é meu pai. Meu pai, unha das cousas que nos caracterizou sempre na Molinera foi o tema do viño, do que cal falaremos despois. Iban ao Ribeiro. Antiguamente íbanse en camións, traíanse pipos de viño, pipos e pipos, e esa mesma molinera que daquelas aínda non estaba feita, facíase almacén e íbase embotellando. Íbase embotellando o viño, íbase trasvasando e demais. Aí vese unha cantidad importante de barriles que eran para o consumo de todas esas festas, de esas xuntanzas entre colegas. Así atraías clientela tamén, non, con esa cantidad de viño. Pero ves que hai litros e litros de viño, xuntando as fotos, decían, no, eso era para as festas que había antes de abrir o restaurante, non era a bodega do restaurante, eso é dentro do local do restaurante. Sí, que era increíble. Isto, pois, foi un momento dunha persona que realmente aquí os emprendedores foron nosos pais, e que colleron e abriron un negocio que en Lalín, se me descuido, non é por botar por fora, pero non existía este tipo de negocio de facer un servicio un pouco máis cuidado. Como digo eu, seguíase poñendo a cesta do pan na mesa, pero mirábase por facelo máis elaborado. Os produtos, eu recordo cando era pequena, de chegar meu pai da lonja, que iba 3 días por semana, e ir a Molinera e ver as bandexas de centolas, as bandexas de cigalas, as bandexas de peixe. Non sei se vos acordades algún da miña generación do expositor onde temos agora o viño, de ver os peixes todos que tiña meu pai aí, de cando era carnavales e facer as exposicións que lle poña facias de Dios os porcos e as merluzas que había por ali postas. Entonces, era unha aposta moi aventurada para os tempos que corrían nese momento. Sí, porque ao final no ano 85 restaurantes bons pois non era tan doado topar un restaurante como tal. El foi collendo ideas de moitos lugares e foi montando, pero tiñas que desplazar pois a Santiago, aos típicos pois os dos Irmãos Vilas, tiñas que ir a Lugo, tiñas que ir a Ourense, a eses sitios moi clásicos que ao final era unha dúcia en Galicia. E incluso el sempre conta de que cando ao principio moita xente que podía ter acceso a chegar ali a comer pois certos produtos e demais, topábanse pois con produtos que nunca viran diante, non? Pois ao mellor había moita xente pois que non é unha vergonza decirlo, pois que non sabía comer un camarón ou comer unha cigala e había que explicar como se comía, ou que peixes pois como a un linguado ou como a un rodaballo, pois ao final non o viran nunca diante, non? E todo ese tema de educación pois foi tamén difícil e doado para el a hora de afrontar todo eso. Foron tempos, a verdade que sí. Bueno, traballaron moito, moitísimo, implicación a tope. Miña nai estivo no restaurante 100% tamén xunto con meu pai ata que máis ou menos naciches ti. Sí, máis ou menos. Sí. E logo, pois, houve un momento que, bueno, que houve que cuidar de 3 rapaces, porque non nos levamos nada. Entonces, pois, éramos 3 na casa, somos 4, para que non sepa. Aí estamos. A ese recito requería moita atención. Entón, ele pode estar aí unha foto antiga, pois, que salimos aí os dous, non? Aí estábamos os dous, e, bueno, ao final, pois, levámonos 7 anos nada máis,
E con 3 nenos na casa, pois había que estar o que hai estar. Eso é un pouco pois o corte grueso, digamos, anos gloriosos para hostelerías, un mogollón de traballo, menos exixencia, pero había autoexixencia a hora de dar calidade, pero era un traballo de hostelería, entre comillas, moito máis doado que a día de hoxe, non? Mais ao bruto, moito máis a traballar, máis duro non, máis cantidad, pero é un tipo de traballo totalmente distinto a elo. Nós fomos medrando, tuvemos as nosas formacións, non? Ao final, eu estive moito tempo en Casa Solla, traballando, despois teño imaxes aí, mirade que tipiño fino, tiña daquelas, hasta Pepe, que mira que como mellorou o Pepe ca barba, Lucía, non diremos que non, bueno, épocas así un pouco de novo, pois de todo novo. Eu fui para ese restaurante, sobre todo porque había un relevo xeracional moi similar ao meu, chamaba a atención esa. Ana, pois, como vos dixo, pois ese, todo o tema, ela traballaba de cociñeira e ao final, pois, tuvémonos que repartir. Claro, nos partimos de que vimos de 2 generacións distintas na Escola de Hostelería de Santiago, nos dos estudiamos en Lamas de Abade. Eu arranquei cunha escola antigua, por decirlo así, da que estou moi contenta, moi orgullosa, de verdad. E nótaseme na sala, porque eu agora estou en sala, e nótaseme, cando traballo na sala, nótaseme esa formación máis clásica, e logo Diego xa colleu o relevo da generación máis nova, máis moderna. Entonces, eu no meu caso, por exemplo, terminei a Escola de Hostelería, fixen o que foi o ciclo de cociña, non vos vou a mentir a ningún, tiña 21 anos e dixen, non me vou poñer a traballar, fago un ciclo superior, e logo xa, con 23 anos, me puxen a traballar. E o primeiro que fixen foi marchar para Cataluña, traballei en Paradores, traballei en un restaurante de 3 estrelas tamén ali en Cataluña, encantada, a miña segunda casa, as miñas segundas, terceiras familias están ali, botei 5 anos para lá, logo viñen para aquí, e bueno, coincidiu que traballei con Yayo da Porta e, ao final, acabei na Quinta da Auga. Quinta da Auga, Santiago de Compostela, asistín ao parto da Quinta da Auga, o relé xató, o sea, abrir eso, telita, estou mirando para Lucía porque eso, tela, pero, de verdad, marchei dali, ao final, despois de 5 anos, que era a segunda xefa de cociña, pois que, porque cadrounos, a vida levounos, tanto a Diego e máis a min, levounos por onde queríamos nós, ainda que eu de primeiras, o mellor, pensaba facerme, pois, pensei dende profesora de inglés, hasta arqueóloga, hasta Bellas Artes, e ao final acabei na cociña, que é Bellas Artes. Lévate, a vida vaite levando. Vaite levando, Noso pai exacto. íbanos levando, Tamén, así a chita callando, íbanos levando. Eu fixe selectivo, saquei unha boa nota, meu pai dixo, bueno, se non sabes o que queres facer, por que non probas aí a cociña? Eu era un estudiante exemplar en todos os aspectos, e por eso aí estou antes de ir para a Escola de Hostelería, arrestado na Molinera, porque aquí falase de emprendemento, pero de prendemento eu sei bastante, eso era prendemento. Meus amigos pensaban que me mandaran para Argentina, así que imaginadvos o arrestado que estaba, non se me vía nin o pelo. E aí estiven, pois, hasta que de repente, pois, decidiron mandarme a Santiago a estudiar a Escola de Hostelería e veu todo este tema digamos, de formación que falamos, non? Aí estamos nunha foto ca nosa nai, como decíamos, pois, empezamos a traballar xuntos na cociña, tuvemos que voltar ao restaurante, eu voltei un pelín antes, porque, bueno, ao final é un momento de crisis, o restaurante xa estaba un pouquinho desgastado e facía falta, pois, empuxar e tirar xa para adiante se queríamos seguir con eso, non? O que implicou, pois, renovación de persoal, xente que traballou connosco dende que o primeiro día, como foi Severino, pois que se retirou xa pois fai uns anos, o cociñeiro pois igual, e agora pois estamos con esa nova xeración e pois con todas esas historias. E mamá. O paso, pois eso, empezamos xuntos e Ana, pois, ao final, pois, tomamos esa decisión,
moi acertada, eu creo, porque bueno, encárgase moi ben de todo o tema da sala, a verdad que ter esa combinación nun negocio de hostelería deste tipo é un luxo, non? E se cho permite o equipo pois poder faltar un e que haxa alguén de casa, eso é sempre un luxo. E seguimos traballando un pouco, pois, mantendo toda esa liña que se levou toda a vida no negocio, pero metendo cousas novas. E ao final, pois, na hostelería, no leite e nos iogures é o traballo que fai o camiño, non? E seguimos, pois, traballando, pouco a pouco, pois, ese aire fresco, pois, a verdade que nos axudou, a relación, pois, con todos os compañeiros, e chegaron, pois, aquí estábamos en algún evento, xusto o paso, pois, que Ana comezaba a estar na sala, aí estábamos con Xaime do Cubos nun evento, e despois chegan cousas, pois, como esta, o cariño dos amigos e demais, pois, que de repente, pois, topaste, pois, que che dan un premio, non? O de Cociñeiro do Ano 2014, que marca un pouco un boom en canto a que a xente veu a buscar algo máis que o cocido e demais, non? Ao final, axúdache, non? Axúdache, pois, a renovar o teu tipo de negocio e demais. Ese foi un día da festa do cocido, e xustamente pois, foi o único día que faltei da cociña a festa do cocido. Aí está o artista aí. E bueno, seguimos un pouco con esa liña. Aí estamos, por exemplo, nos premios do Viño do Ribeiro, que nos deron o premio ao mellor servicio de tratamento do viño en restaurante, e que tamén, pois, para nós é algo moi importante, non? O atractivo creemos no atractivo dunha bodega, a hora de que a xente se desplace, creemos, por suposto, nos nosos viños e nos viños de todo o mundo, pero procuramos eso, ir facendo esa base, non? Agora temos, pois, unha base xa, temos todo asentado, despois de haber pasado, esperemos, a segunda crise xa reciente que pillamos no noso negocio, porque ao final de 2008 para nós foi moi duro para todo o pueblo, non? Pero para un negocio de hostelería como é do noso estilo, o 80% da clientela desapareceu prácticamente. Unha vez rematou o AVE e demais, houve un baixón, pois, impresionante. Eu lembro-me, meu pai seguíame pagando o soldo, a pesar de que non había nada de traballo, non? Eu dicía, mira, dame para os gastos, que non debía ter medo que marchara ou que fora. Eu seguía ali, obviamente, e dicía, dame para os gastos que eu ben vexo que hai. Pero, entre todos, con moito traballo, con moito esforzo, con moita humildade, sacamos o negocio para diante. Hoxe en día, pois, estamos máis tranquilos, vamos eso por partes. Ao final, pois, temos eso, as zonas ben definidas, temos unha bodega acorde, a oferta, pois, ímola cambiando, pero estamos contentos con ela. E agora temos o pendiente, pois, de renovar un pouquiño o local, non? Pero en poucos anos, pois, vemos que logramos, con esa toda a axuda que nos deixaron feita, pois, levar as cousas onde queremos, non? Quédanos cambiar esa pequena detalle, cambiar o local, que non é moi pequeno o detalle, non? Pero digamos que con ese paso xa estás, non? Seguir traballando, seguir na liña, é un pouco, pois, a liña de traballo, pois, que marcamos e que seguimos nela. Claro, aquí ao final o resumen é que o emprendedor realmente os emprendedores foron os nosos pais, foron os que loitaron por todo, por un negocio tanto alá como aquí, por unha familia, pero que logo, pois, o que falamos, pois, por circunstancias, tiveron a suerte de que teñen 2 fillos que están no negocio e que podemos seguir con eso. Isto que se haga, que tenacidade e ter a suerte de ter os pais que temos e que fixeron o que fixeron, pero logo tamén eso, tenacidade, ser constantes, cabeza para arriba, e pa diante, e a ver, todo con cabeza, obviamente. Pode vir anos bons, poden vir anos malos, pero intentar sempre aguantar e facer peto. Hai que facer sempre peto. A administración levo eu e facedeme caso. Hai que facer peto. E sempre pa diante, sempre. Cabeza alta e sempre pa diante. E loitar, ao final é o que nos queda, adaptarse aos medios, aguantarse e pa diante. Ao final teste que adaptar. Eu lembro-me, claro, cando cheguei aquí fai 10 anos, tiña 23, 24 anos e a cabeza pensache en 1000 cousas, pero sempre tiven claro, pois ao mellor non tiña, sempre tiven claro, por exemplo, que non tiña sentido deixar de facer
cocidos para dedicarte pois, a unha cociña máis actual e demais. Ao final pois, buscas ese equilibrio e ao final pois, é un punto a favor, non? Porque o tema dos cocidos e demais para nós ao final ponnos no mapa a nivel nacional é algo super importante. Sí, pero empezaches co tataki de atún vermello e, dende que puxeches na carta, é inamovible. Entón, Pois pois van son quedando platos, chegar ao van quedando equilibrio, cousas. ao final. Ao final van un pouco os tiros por aí, non? E, quen sabe, unha vez teñamos eso un pouco máis estabilizado, seguramente nos metamos en algún lío por aí, emprenderemos de verdade, non do minuto cero. Pero, bueno, polo pronto estamos centrados aí en botar eso para diante e poñelo no sitio que queremos. É no que se merece, claro que sí. Moitas gracias. Bueno, graciñas a todos. Gracias. Grazas, Ana e Diego. Agora vamos a facer un descansiño de 15 minutos. Temos un catering aquí detrás para tomar un cafeciño quente, beber algo, e máis ou menos en 15 minutiños ou así volvemos a retomar. Pois mira, creo que son de sensor, por lo que me dixo Alberto. Sí, pero...
Hola, hola, hola. Hola, boas. Vamos a ir collendo asento para seguir coas seguintes dúas conferencias que quedan nesta segunda parte. Grazas. Pois a seguinte conferenciante é Lucía Freitas, do coñecido restaurante Atafona, que está en Santiago de Compostela. Benvida. Gracias. Bueno, moitas gracias ao Concello de Lalín por convidarme hoxe para falar de min, para contar a miña historia. Por onde empezar? Polo comezo de todo. Dende nena sempre fui unha nena moi introvertida, moi estar da casa, moi cocón, non? As miñas horas de lecer, o meu tempo na casa, o que facía basicamente era cociñar, non? A miña ilusión do día era chegar correndo da escola, do instituto, posteriormente, por Arguiñano, perderme con el, escribir, me acordome que tiña unha libreta telefónica, era a miña libreta de receitas, non? Bueno, pois o que comezou sendo o meu tempo de ocio, pois converteuse na miña profesión. O como? Pois foi un pouquiño de casualidade. Eu, ao revés que todos vos, fui moi mala estudiante, non? E a verdade é que non tiña, sí que me gustaba moitísimo cociñar, non tiña
na miña familia ninguén que se adicase á cociña. Sí que é certo que tiña unha bisaboa que non cheguei a coñecer, que era así moi guerreira, tivo unha casa de xantares, unha casa de comidas, e den que un pouco dese alma guerreira que levo botei no dela, non? Na miña casa, sempre que me fago unha entrevista, sempre me preguntan con quen aprendín a cociñar, non? Evidentemente, sempre digo con Arguiñano. Creo que son dos poucos cociñeiros que asumen que aprendiron a cociñar con Arguiñano, non? Todos din que da súa nai, das súas aboas, bueno, pero a verdade é que eu penso que un personaxe, un cociñeiro como Arguiñano fixo entrar en todas as nosas cociñas unha cultura gastronómica moi rica, ademais de todo o país, non? Bueno, pois onde iba? Non era moi boa estudiante, non sabía moi ben que facer da vida. Un día, desto que, como mala estudiante, sempre me tocaba ir a setembro, tiña que ir moi cedo á cidade coa miña nai, que traballaba nunha oficina. Unha compañeira súa de traballo me dixo: e ti, por que non faz cociña? Sabía da miña paixón, sabía que era unha nena que botaba o día cociñando, non? Pero non pensara niso, non? Era como que non mo plantexara, tiña unha vida que como boa adolescente todo eran problemas, non? E non tiña cabida para min a idea de estudar cociña. Pero foi esa frase, esa mañán, ás 7:30 da mañán, o que me fixo clic, o que me fixo pensar que quería estudiar cociña. Para eso tiña que ter o BUP, que eu había plantaba, iba con todas a setembro normalmente. Decidí plantexarme en serio estudar, sacar o BUP e ir a formarme onde eu soñaba cociñar e aprender cociña, que era no País Vasco, non? Era da man dos referentes, daquela xa coñecía Arzac, Pedro Subijana, e marchei con 19 anos, collín o meu Forfiesta e marchei a Bilbao a estudar cociña. Estiven estudiando 3 anos cociña, sabía que quería seguir coa miña formación, porque sí que é certo que sempre fui moi soñadora. E sempre souben que co tempo o meu soño era abrir un restaurante. Eu sempre pensei que para abrir un restaurante tiñas que ser depender o menos posible da xente. Plantexeime estudiar pastelería tamén porque quería ter, aparte do que era a cociña, da xestión que xa había estudiado, ter a base da pastelería. Entón foi así como caín gracias a un profesor da Escola de Archanda de Bilbao, me recomendou unha escola en Barcelona de postres de restaurante e ali marchei. Eu sempre conto un detalle, acórdome do primeiro día de clase. A verdade é que saír de Santiago me axudou moito. É como que sempre digo que eu comecei unha vida de novo. Eu en Santiago era moi introvertida, moi pouco sociable, era un pouco cocón, non? Eu cheguei a Bilbao e de repente era como aquí eu podo ser o que queira ser. E comecei a salir do cascarón, vale? Inda así, 3 anos máis tarde, cando eu chego a Barcelona, recordome ese primeiro día de clase, que logo fomos co resto dos compañeiros, a mí ainda me costaba moito defenderme coa xente, e recordo que escoitaba calada como falaban, algúns xa traballaban nun restaurante con estrela Michelin, falaban de técnicas, de coitelos de cerámica, falaban de cousas que eu non entendía, porque eu no País Vasco estudiei cociña tradicional vasca, non? Eso sí que o tiñan moi claro na miña escola, e non estudiei unha cociña, alta cociña, non? Por así decirlo. Entón eu chegaba como moi de pobo, moi con parte desas inseguridades que ainda arrastraba e cunha formación en cociña moi tradicional, non? Bueno, recordo que ese día cheguei ao piso chorando porque non sabía que facía ali, era como que fago eu aquí, sabes? Todos saben tanto, eu non sei nada. Pero, bueno, eso no longo da vida pasame, e sígueme pasando moitas veces, non? Ás veces un valórase menos do que é, e, bueno, eso é algo que hai que aprender a crecer e a convivir con elo, non?
Estiven estudiando na escola de postres un ano, e despois deso entrei no meu primeiro restaurante gastronómico, no Sé de Can Roca, o Sellé, que é un 3 estrelas Michelin. Entrei como practicante, a verdade é que foi moi duro, sobre todo porque ves co corpo de non traballar a esos ritmos, non traballar 14, 15, 16 horas correndo, con tensión, chorando. Eu sempre me acordo dunha noite que me tiven que quedar hasta as tantas da madrugada cun carro cheo de bombóns para encamizar, non? Son detalles, son traballos que cando é o primeiro é todo moi duro, non concibes, non entendes os tratos, as formas, a maneira de correr, a maneira de exixir. Logo te das conta que é unha maneira de traballar, non? Adecuada ou non, eso cos anos vas entendendo cal é o teu camiño, pero bueno, eu sempre digo que todas as formacións son boas, non? Esa tamén foi boa, saquei moi boas cousas. Despois de traballar ali, traballei, sempre tiven o ter a formación de cociñeira e de pasteleira, sempre tiven esa polivalencia nas cociñas, non? Sempre me gustou pasar por varias partidas. No caso do Sellé estiven en peixes, estiven en postres, e logo marchei a Boío. Sei que é certo que cando eu elexín un restaurante para ir a traballar, foi petando a porta, e foi sabendo o que quería aprender de cada restaurante, non? No caso do Boío, de Pepe Rodríguez, foi porque tiña moi claro que quería aprender del mundo da carne. Despois de estar con Pepe, subín de novo ao País Vasco, volvín ao País Vasco, a Donostia, San Sebastián, estive en Mugaritz. Para min, un sitio que me abriu os ollos, que me ensinou outro xeito de ver o mundo vegetal, que a día de hoxe é tan importante no meu restaurante. E logo, despois de todo eso, marchei a Mallorca ca idea de facer cartos, puras e duros, non? A hostelaría en Mallorca, ainda que era de un tipo de cociña moi coidada, pois ibas o que ibas a traballar arreo sen descanso para encher o peto e volver a casa, non? Bueno, con 27 anos, regreso a Santiago e poñome a tirar currículums nos gastronómicos que había. Sí que é certo que daquela, falo do 2008, 2009, non eran moitos os restaurantes gastronómicos e todos tiñan moi pouquiña plantilla. A verdade é que non me chamaron de ningún. Cando xa tiña pensado tirar a toalla, porque naquel intre non sabía, non estaba preparada para abrir restaurante, tiña 27 anos. Pero chamaron a miña porta coa oportunidade de coller un restaurante que xa había estado, que estivera aberto, de feito estaba aberto, era un restaurante que estaba nos baixos dun hotel e que se querían desfacer del, non? Nese momento eu viña de coñecer en Mallorca a outro cociñeiro, neste caso era de Pontevedra, e xuntamos forzas, asociámonos e abrimos a Tafona. A Tafona abre, como vos digo, en 2009 con 27 anos. Abre, como vos diría, con moita ilusión, con moi poucos medios. Eu acordome que pedimos un crédito de 30.000 euros daquela para lavar un poquinho a cara, pero a verdade é que non tiñamos colchón, non tiñamos moito que facer. Comezamos cun menú do día e cunha carta, o que pasa que como novos que éramos, puñamos toda a carne, non? Fixemos un menú do día moi boísimo. De feito, chegamos a salir no País Semanal, viñan de todos os sitios para comer o noso menú. Pero cambiábamos os cartos de man, non? Facíamos as cousas moi ben, eu vivía ali no restaurante prácticamente, traballaba 16, 17 horas ao día, dormíamos ali. Era terrible, cando se estropeaba unha máquina non había cartos para arranxala. Foron anos moi duros, moi duros. Na foto que estaba Moli aí recibindo ese premio, salía un braciño dese lado, era o meu, nesa final de cociñeiro do ano, para que vos fagades unha idea. Eu creo que foi o ano que abrín, ou levaba pouquiño aberta. Viña de ganar un concurso de tapas, e que é certo que todos os anos gañábamos o concurso de tapas, e foi a miña primeira ponencia ese día. Foi terrible. Eu ainda contaba hoxe fun a dar un curso de pastelería esta mañán, e iba coa miña pasteleira e contaba o terrible que foi esa ponencia, porque para min era moi difícil, unha persona tan introvertida como para min, enfrentarse ao público a cociñar en directo era moi difícil. Bueno, resumidas cuentas,
Tiven un socio desde comezo hasta os 8 anos. Deixome algo polo medio. Claro, eu ao ter formación de pastelería e facer moi boa pastelería no meu restaurante, encima éramos home e muller. Enseguida me etiquetaron de pasteleira cociñeiro, cosa que me reventaba. Ainda hoxe, fai pouco, fun a fruteira e non sei como me dixo, non sei que dos postres, e foi como, é algo que sale de mí, porque, ainda que sei que son boa pasteleira, non soporto que me digan que son pasteleira, non? Bueno, cuestión, que fixen? Pois enfrentarme aos meus medos, e apunteime ao concurso nacional de cocinero del año, vale? Son 2 semifinais, cheguei á final, pero entre a semifinal e a final quedei embarazada do meu fillo Mauro. Por sorte, puiden dar a luz 20 días antes da final. De feito, fun á final con Mau nos brazos. Precisamente para sacarme esa etiqueta, ese San Benito de pasteleira. Para min era moi duro, porque eu era a alma da Tafona. Os platos eran meus, a cociña era miña, o meu socio remaba o meu carón, pero en segundo plano. Cousas da vida, o meu socio era o 50% da sociedade, ademais de ser o meu mellor amigo, era a persona na que máis confiaba na vida. Pero, bueno, cousas da vida, no regreso de cociñeiro do ano, digamos que asomaron cousas que eu descoñecía desa persona, non? Entón, cando o meu fillo tiña 23, 24 días, a sociedade quebrou por completo, o meu socio saliu do restaurante. En ese momento, creo que foi o punto máis difícil da miña vida, porque eu quedaba cun restaurante que era un pouco o que falábamos antes, non? Cobrabas cando cobrabas non chegabas nin por asomo o que podía ser o salario mínimo. Tiña 2 axudantes na cociña e o meu socio máis eu, que éramos os que remamamos todo o día. Se quitaba o meu socio da ecuación, eu decía, que vou a facer? Teño un fillo con menos dun mes, familia monomarental tamén, eso é outra parte, pero bueno, porque o decidín eu. Nese punto, teño que recoñecer que eu dixen pecho, porque non me daban as contas, eu non entendía como iba a facer, non? Teño uns pais maravillosos que sempre me apoiaron, pero nese caso non o fixeron, non? Eu teño o recordo de chegar a casa e decir, vou a pechar, non podo seguir adiante. E teño o recordo do meu pai petando na mesa, o meu pai é un amor, é o pai que todos queren, é adorable, e dicindo non vas a pechar. Vas a loitar un ano máis, se segue a cousa mal, pedimos un crédito e pechas. Bueno, así seguín, nunha situación moi difícil, porque eu ainda non asimilaba que a persona que había remado o meu carón tanto tempo estivera tantos anos de engano, sen coñecela realmente. Sentíame moi dolida, moi abrumada por todo o que pasaba, non entendía nada. Pero non podía facer nada máis que o que sabía facer, que era erguerme pola mañán e ir a traballar. Era doloroso porque eu tiña un bebé e non podía estar con el. Salía da casa ás 9 da mañán e chegaba a 1:30 da mañán. O meu pai traíame o neno ao restaurante para poder darlle o peito. Cousas da vida, os 10 días, máis ou menos, que o meu socio saliu pola porta, entraron uns americanos, é moi de película, non? Eu sempre digo que teño un Netflix na miña vida, un chef's table, non? Entraron uns americanos a comer a Tafona con a proposta de abrir un restaurante en Nova York. Eles eran fillos de galegos, sempre tiveron o soño de abrir un restaurante con todos os recordos que les tiñan de cada agosto que pasaban en Tomiño, que era o pobo dos seus pais. E chegaron, plantexaronme isto, evidentemente eu estaba cagada o seguinte, eu non había salido de vacacións en anos do meu restaurante, sempre digo a mesma historia, nin a Portugal a comprar toallas, non? Entón, claro, eu me sentí moi abrumada, pero son cousas que non podes decir que non. Eu recordo, para que vexades o contexto, eu tiña un axudante de cociña que tiña 27 anos, por aí, 25, 27, Fran. El mesmo era o que me daba ánimos dicindo, veña, sí, por que non? Tires isto, tires a alma desto, porque non vas a poder abrir un restaurante en Nova York. Bueno,
eu seguín adiante. Mira se eu tiña pouca creencia en min mesma, que recordo que o americano veu 2 veces a comer e logo me dixo, bueno, pon unha cifra para facer asesoría, para montar o restaurante, para formar a xente, para elexir os produtos, para facer a carta. Eu acórdome que non me atrevía. Eu cheguei a casa, falei co meu irmán, eu lle daba unha cifra, o meu irmán me dicía, non, ti pide máis, que para baixar sempre hai tempo. Pero chegou o día que volveu o americano, estábamos na mesa e me decía, dime a cifra. Eu non podía. Non me sentía segura de decir, a ver se lle vai parecer unha animalada. Que ahora o penso, era miseria, non? Eu acordome que el era como que se empezaba como a enfurruñar, porque xa viña de haber negociado con outro cociñeiro que ao final lle deu para atrás, ele estaba un pouco en tensión. Entón colleu un papel, me puxo unha cifra e puxo encima da mesa. Eu recordo que collín o papel así e puxo en cara de póker, puxino de novo na mesa e lle dixen, moi ben, deixame uns días e penso e miramos que facer. Bueno, eu recordo o momento daquela atafona, mira, creo que teño aquí unha foto final, non sei para que fixen o PowerPoint. A dereita, a esquerda. Dereita. Esta non. Vedes? Esa porta. Esta era a miña antigua atafona. Esta foto fai 12 anos. Recordo que foi salir por esa porta, eu comecei a dar saltos, como unha nena pequena, porque a cifra que eu tiña pensado, el puxolle un cero máis. Imaginádevos cantos cartos eran para min, que eu daquela cobraba 700 euros cando cobraba. E tiña unha débeda enorme porque o meu socio marchara. Entón foi máxico, un instante que non esquecei na vida. E outro punto de inflexión. Punto de inflexión que me permitiu, eu seguía sen cartos, porque evidentemente ainda non cobrara, pero empecé a sair na prensa. Lucía Freitas abre un restaurante en Nova York. Eso dá caché. Eso fai que a xente veña ao teu restaurante. Que eu tiño o restaurante con xente, sí, pero viñan o menú do día. O menú do día tan bo, que a xente o fin de semana ia a gastar os cartos a outros restaurantes. Entón, o que me había feito super feliz, porque era cociñar, chegou un punto que me facía super infeliz, porque non o veía xusto, non entendía que a xente non crecese comigo, que se sacaba a bebida do menú, que se sacaba... Eu facía platos que agora poño nun degustación, sabes? Entón era super doloroso. Antes falaba con ela. A xente que viña a miña casa a comer flipaba, pero eu non me sentía valorada pola xente que viña a comer. Bueno, pois, gracias ao de Nova York, gracias a que o meu socio saliu da ecuación, comecei a dar conta que os números da tafona non eran tan malos, que o mellor era o saco que estaba roto. Entón, bueno, con eso, e botándolle moito morro, fomos ao banco, a un par de bancos, o primeiro non me quixo deixar cartos aínda, ainda que iba a abrir en Nova York. Cumplín o meu soño que tiña de nena, que era ter isto, un restaurante con mantel, non? Aínda me emociono, porque costou moitísimo sacrificio. Esta é a tafona. A tafona tardou 9 anos e 6 meses en conseguir a estrela Michelin. Imaginadevos cantas horas botei eu neste restaurante e cantas botarei aínda. Como anécdota, la reforma, vedes que está todo acristalado. Acórdome que eu falaba cos arquitectos e lles decía que eu non veía a luz do sol a metade dos días. Tiña que salir a tirar o lixo para ver se chovía ou facía sol. Evidentemente, en Santiago, o máis probable é que chovera, non? E un dos detalles que tiveron os meus arquitectos foi acristalarme o teito da cociña para que eu poidese ver a luz do sol. E, bueno, coa reforma, con traballo, sen o meu socio e con xente nova que me aportaba, cheguei a conseguir o meu socio de ter, o meu soño de ter a estrela Michelin. Isto é un postre
e a veces un regalo de cumpleanos. Poño aquí porque tamén é moi importante na miña vida, quizáis o máis importante na miña vida foi a chegada do meu neno, porque el foi o que me fixo aprender a querer a vida, a desfrutar a vida fora da cociña, porque eu só era feliz cociñando. Botaba todo o día ali porque era o que me facía feliz, cociñar, cociñar e cociñar. Bueno, pois este é o postre máis mítico que teño na miña casa, que se chama La Vie en Rose, a vida rosa. É un postre que está baseado en todo o que rodeaba o día do nacemento do meu fillo, os primeiros froitos vermellos, as primeiras rosas. Está rematado co cristal rosa do que vexo a vida desde que ele está na miña vida, non? Que pasou? Que pasou? Antes da estrela, coa reforma, o resumen é, sí, fixe unha reforma de unha estrela, sí, perfecto, pero tardou 1 ano e medio máis en chegar. Durante ese ano e medio, eu tiña créditos, moitos gastos fixos, ainda non tiña todo o de Nova York cobrado, e o restaurante non chutaba. Eu pasei de dar 30, 40, 50 menús a ter a 3 persoas a comer, porque agora había prescindido completamente do menú do día. Centreime puramente, duramente, nun menú gastronómico. Entón pensei, que facer? Pois teño que abrir outro restaurante, non? Sobre todo para que toda esa xente que ano tras ano viñan cada semana a miña casa, puidesen ter un sitio onde comer a miña comida. Eu entendía que Tafona agora era moito máis especial. Era para un día de festexo, para algunha celebración, para algo especial, non? Entón concebín Lume, ademais de porque por aquel entonces tamén comecei a viaxar, non só fun a Nova York unhas cantas veces, tamén comecei a ir a Xapón, por unha casualidade da vida tamén, unha clienta que veu a comer, que era unha xornalista xaponesa, enamorouse da miña cociña. E daquela ida estaba como socio, recordo que eu lle dixen que o meu soño era ir a Xapón. Ela quedou tan encantada que me dixo, non te preocupes, algún día iche levar. E 2 anos máis tarde, chamoume, me dixo, vas a vir comigo a Xapón. E así foi como eu empecé a traballar en Xapón, a ir ali a facer eventos gastronómicos, a facer moitas cousas, sobre todo para mulleres. Ali dou conferencias. E ali tamén plantei a semilla para facer unha asociación de mulleres vinculadas co mundo da gastronomía. Creo que é moi importante que nosas mulleres, que quizáis somos as menos neste sector e as que máis axuda precisamos, que nos xuntemos, que queremos esas sinerxias para tirar unhas das outras, para potenciar o traballo dunhas e das outras, non? Bueno, gracias a eso naceu WIC, que é Women in Gastronomy, que é unha asociación, a primeira asociación xaponesa de mulleres vinculadas coa gastronomía, e coa que teño a sorte de ser presidenta honorífica. Bueno, isto é Lume é un concepto informal, é un concepto moi informal, é un local moi pequeno que está pensado hasta o mínimo detalle. Esta barra que vedes aquí é un sistema de poleas. Hai un día a semana, antes do COVID, temos unha barra de un DJ, entón un día a semana, por poleas, subíamos a barra de comida, baixábamos unha mesa dun DJ, e o concepto era tapas, música en directo e diversión, non? Sempre sendo restaurante. Non pomos copas nin estas cousas. E sempre mantendo o mesmo, produto galego. Cada mañán vou á Plaza de Abastos para facer a compra dos 2 restaurantes. Para min iso é básico. Eu non son cociñeira de teléfono, non sei cociñar así. Teño que mercar vendo, teño que mercar olendo, cada cebola, cada todo. Son, aparte, teño a peculiaridade que teño un olfato excesivamente sensible e cheiro todo. Bueno, despois desto, chegaron as colaboraciones coa Universidade de Vigo, chegaron as colaboraciones con mariñeiras, con mariscadoras, con mulleres do mar, con mulleres do rural, con portomuiños. Abríronseme moitas posibilidades, moitas portas. A nena Cocón deixou de estar e convertínme no que son agora, non? Quizáis son o que son gracias por mor de todas as trabas que tiven na vida, por mor a que ou salía do cascarón ou salía do cascarón. En este momento, síntome nun momento vital moi bo, un momento vital que, ademais de cociñar, penso que
como a muller e como a cociñeira podo cambiar o mundo na miña medida, no meu graniño de arena, pero que a día de hoxe o meu traballo dame moita pena porque estas mulleres xa non están na plaza co COVID, non? Se perdeu parte desa alma. Dadvos conta que eu levo 12 anos indo cada mañán a esta plaza de Abastos. Teño un amor por todas elas, e elas por min, que me viron de todas as cores, e respeto mutuo. Eu sei o que traballan, elas saben o que eu traballo, non? É moito respeto. A miña labor agora é apoiar as mulleres en todos os sectores. Evidentemente, para min é moito máis fácil facelo en todo o que está vinculado coa gastronomía, porque é onde eu teño voz, non? Nun futurible, que espero que non sexa moi lonxe, gustaríame facer unha rede igual que hai en Xapón para poder xuntar a todas estas mulleres, darlles voz e, sobre todo, que unhas seiban da existencia das outras. Eu penso que é a única maneira de crecer e de salir adiante. Bueno, isto para min é un orgullo velo, son as mariscadoras de Noia. Isto forma parte dunha ponencia que din en Fórum Barcelona. Isto foi xa aberto Tomiño, xa levábamos un ano e pico, 2 con Tomiño aberto, e fun a facer un evento. E, bueno, a verdade é que isto foi a portada da Voz de Galicia, e para min é a hostia, non? Para esa nena que con 18 anos non sabía que facer da vida, chegar a conseguir todo o que estou conseguindo. Falabas antes do tema da publicidade, de todo eso. Eu sempre digo que traballei moito, traballo moito e traballarei moito, pero teño e tiven sorte na vida. Pese a todo o que pasei, tiven moita sorte, porque a min me chamaron, todo o mundo me chamou. Os americanos entraron pola porta, non sei, acaban de chamarme do New York Times para facer unha entrevista, do País, o mesmo. Eu non vou na procura de nada, eu só cociño e intento transmitir uns valores de vida igual que me transmitiron a min os meus pais, non? Teño a sorte que encontro xente que ten ganas de que o conte. Convergencia entre salud e gastronomía. Outra volta de torca. Fai 2 anos, pouco despois de que me deran a estrela Michelin, púxeme bastante enferma. Molí, te acordas unha vez que nos vimos? Eu sempre digo que o corpo ten un límite, non? Traballar como traballamos, sen descanso, con tensión, sen comer, sen dormir. Hai un día que fai pum. O meu día, recordareino sempre porque estaba na cociña, na liña quente, estaba intentando saltear, unha man non podía, con 2 non podía. Eu recordome que me caían así as vaguas da impotencia. Da impotencia e do pensamento, non? Que me puña no peor. Porque, claro, eu iba aos médicos, xa me encontraba mal, pero todo era psicosomático, está aquí todo. Todo está aquí. Claro, cando vas a un médico e lle dis que estiveches en 2 meses en India, en Nova York, en Xapón, que tes un restaurante, que tes un fillo de 1 ano, que tes... Xa está, todo dito, non van a mirar máis. Bueno, a cuestión é que o meu corpo dixo basta, comecei a ter moitos problemas, non tiña forzas, non me podía levantar da cama, ainda así tiña que levantarme e ir a traballar, nunca fallei, pero non era a mesma, non? Comecei a facer probas, viaxes, cando unha persona está enferma non sabe o que ten, gasta o que sexa e fai o que sexa por saber o que ten. E, bueno, despois de moitas probas comezaron os problemas de tiroides, problemas de intolerancias. Hoxe, por exemplo, non puiden tomar nada, auga, non? É como o colmo da cociñeira, da chef, non? Pero, bueno, hasta con eso hai que aprender a vivir. É duro, pasei un pouco por todas as fases, cando me dixeron que non podía probar a miña propia comida, caín redonda. Intentei nun mes, caín nunha depresión terrible, e decidín que non podía, que eu son chef, que eu teño que probar a miña comida. Volvín a comer, volvín a caer enferma, hasta que me din conta que tiña que encontrar un equilibrio. Marchei a Cataluña de médicos,
intentei con algún tipo de medicación mellorar un pouco, pero bueno, despois de 2 anos, coñecer un poquinho mellor o meu corpo, que me dou conta que eu vou a probar todo no meu restaurante, porque cada plato é a miña vida. Evidentemente, probar é aproximar unha culler e xa. No meu día a día teño que restringir completamente os alimentos que tomo. Para que vos fagades unha idea, o único que me senta ben é o que non como. Vale? Entón é un pouco o colmo do chef, pero incluso eso hai que saber levalo e verlle o lado positivo. Eu cambiei na miña cociña. Ao principio cambiei e fixena todavía máis vegetal, pensando que por aí iban a ir mellor os tiros. Logo me detectaron unha intolerancia a fructosa, co cual me restringiron absolutamente todas as verduras. Pero quedei con esa maneira de traballar, quedei coa maneira de mirar todas as etiquetas. Eu a veces penso, cando vou ao supermercado, e vexo a xente cos carriños, cos nenos, ou non nenos, e vexo o que meten. E digo, realmente esta xente é consciente de toda a merda que está metendo no corpo? Non. Porque a xente compra unhas galletas e di galletas de avena, son sanas. Dalle a volta. Dalle a volta. O que máis me cabrea a min é que a xente non é consciente do que consume. Non? E a miña batalla agora mesmo é esa, é intentar que a xente sea consciente do que come. Que eu sempre poño o mesmo exemplo. Hai unhas galletas galegas que para min pode haber as máis ricas ou menos ricas, pero son as mellores do mundo, porque teñen 3 ingredientes. E punto. É o que teñen que ter. A xente non se para a pensar que canto máis ingredientes ten, se un pan Bimbo che dura 2 meses sen ter ningún tipo de bichiño, que crees que vai a facer ese pan Bimbo cando entre no teu corpo? Non? Esa é unha guerra que teño persoal, que seguirei nela. Estou moi vinculada agora coa Fundación da Dieta Atlántica. Penso que temos que profundizar na educación dos nenos, porque eles van a ser os que cambien o mundo. Bueno, esas son fotos de antes do COVID. Espera, eu ainda non prendí este cacharro, vou ao revés. Pois non. Yo y los joystick no nos llevamos muy bien. Yo no pasé del Tetris. Non sei. Venga, e acabo xa que xa me diei. Retomamos xa, hora dereita. Bueno, fórum gastronómico. Que digo, Madrid Fusión. Penso que non hai nada con que máis podamos soñar os cociñeiros, que te chamen. Ese foi outro día de saltar, La verdade é que na miña vida, na miña carreira, nese patio da Tafona, houve moitos momentos de coller o teléfono e saltar de alegría. Moitos, moitísimos. Un deles foi este. Cando me plantexaron ir a Madrid Fusión, cando sentín que, hostia, conto, non? Estou aquí, en Galicia, pero conto. Co meu equipo, sempre intento ter as máis mulleres que poido, a veces non sempre é posible, porque somos as menos, pero bueno, chegou o COVID. E vou a resumir en 2 minutiños, porque xa me pasei un huevo, non? Xo sei, vou a facer que non miro. Chegou o COVID, e gracias á vida que tiven, agora son unha muller super positiva, pero tan positiva que dou medo, sabes? Chegou o COVID e eu non parei. Non parei porque, creo que como ides notando, a miña terapia é a miña profesión, non? Cociño porque me vade da vida e me vade do mundo. Chegou o COVID e eu non parei. Comecei facendo un delivery. Primeiro estaba eu cociñando, logo o meu irmán levando, para intentar rescatar a xente do ERTE. Foi funcionando a cousa, trouxen a xente do ERTE, entón xa eu cociñaba e tamén repartía. De feito, teño collido verdadeiras molladuras coa moto, pero, bueno, incluso eso me achegou aínda máis aos meus clientes. Creei unha nova marca de helados, Ceniza, moi vinculada co lume, o mesmo que me permitiu facer dúas liñas de xeadería. Por un lado, unha que vendo no delivery,
que o día de mañán espero poder abrir unha tenda propia, e outra que son as versións soft que vendo no restaurante. Fixe unha aplicación propia. Bueno. Joder, en serio? Mi cara lle dou. Ahora. E, bueno, para min isto foi outro dos últimos botes que peguei cando me chamaron por teléfono. 2. Este, e a vez, chamaronme tamén da cadena SER. Este ano tiven a oportunidade de ser colaboradora na cadena SER en verán. Eu crecín coa banda sonora da cadena SER. Na miña casa vayas, a habitación que vayas está a SER posta. Para min foi moi bonito, además fun colaboradora falando de verduras, de cociña e de verduras. Isto, bueno, un pouco é o resumen de todo, non? Cuando empecé era un pitbull e ahora soy la mamá de mi equipo. É verdad, eu viña de todos os restaurantes gastronómicos de zas, sabes como é? E converteste nun maltratador, non? Esos foron os meus comenzos. A día de hoxe teño suficiente seguridade en min mesma, no meu traballo, no meu restaurante, no meu equipo, e non necesito esas maneiras. Xa fai anos que cambiei. E, bueno, nada máis, sigo traballando, sigo na miña horta, que é outra das evasións que teño. Eso é, por suposto, o meu fillo. Sigo con novos proxectos, se todo vai ben, na vindeira primavera abrirei un restaurante novo, un restaurante xurdido da pandemia do COVID, por eso sempre digo que son superpositiva, porque de todo o malo a min sempre me salen as cousas ben, ou polo menos fago cousas novas. Na vindeira primavera abrirei un restaurante no que poida servir toda esa evolución que hubo no confinamento, esa línea de cociña moito máis informal, cociña a carta. Vai ser un lume, pero como un lume 2, non? Un lume de verdade, con todo brasa, todo leña, todo madeira. E, bueno, a vida dirá que máis me depara o futuro. Polo de pronto traballar e ser feliz, polo de pronto intentar cambiar o mundo da muller na gastronomía, polo de pronto intentar cambiar o mundo da conciliación laboral. O tema dos horarios é moi importante, o tema de facer as cousas ben, de profesionalizar a restauración é moi importante, e agora estou nesa. As miñas charlas, as miñas entrevistas, e o meu día a día no restaurante basease en organizar todo para que cada día se sexa mellor e se boten menos horas, non? O tema dos horarios para min é, penso que o COVID nos cambiou a todos, agora teño moi claro, hai unha liña da que non estou disposta a pasar. Penso que nós temos que, os empresarios, ser os que demos o cambio. A hostelería ten que ser unha profesión digna e ten que ser unha profesión, e o é, espectacular, admirable, e ademais é supercreativa e fai a xente feliz. A min fíxome feliz. E sei que hai moita xente que sería feliz cociñando, pero para eso temos que dar boas opcións de traballo. Bo salario e, ademais, boas horas. Non se pode vivir na cociña. Podes vivir cando é teu, pero non podes ensinar a ninguén que eso é a normalidade. Ese é o meu día a día, ese cociñar, dar charlas, para min, estar hoxe aquí, que a xente me escoite, poder transmitir un pouquiño de alento, non? Porque eu sempre digo que, a veces falo coa miña nai, e digo, ti podías imaginarte que esa adolescente problemática que tiñas na casa, a día de hoxe estaría como estou, intentando concienciar a xente, dando conferencias por medio mundo, cociñando, disfrutando, feliz da vida, e intentando facer feliz a outras persoas, que me hubiera dito, non? Cando eu non tiña interés por nada na vida. Así que nada, espero que vos sirvese de algo a miña charla, e nada máis. Creo que a vida é un camiño que hai que percorrer, que quedan moitas cousas duras por vivir, pero moitísimas máis bonitas. E hai que ser positivo para que as cousas positivas veñan, non? Quizáis o punto de inflexión máis grande da miña vida foi ese cambio de chip, de non é todo malo, ao revés. Todo o que vai a vir é bo. E o malo, imos a ver como ataxamos. Nada máis.
E agora pasamos ao último oratorio, ao último relatorio, con Carlota, do restaurante Cabanas. Aquí está. Gracias. Bueno, hola, boas a todos. Moitísimas gracias por invitarme aquí, a estas xornadas. Moitísimas gracias por aguantar aquí estas oriñas, porque esa son a última bueno, que ten valor que estedes aquí aínda. Ui, espera, que estou facendo aquí? Non sei que estou facendo. Dereita e esquerda. Ui, Pa diante e pa atrás. non me responde, Ui, a ver. No, pero... A ver, ahí. Y ahora le doy a la derecha. Dereita, sí. Ahí está, vale. Ahora lo voy a dejar. Vale. Bueno, son Carlota, son de aquí de Lalín, y bueno, son a su muller do restaurante Cabanas de Lalín, un restaurante, bueno, un restaurante familiar da miña familia. E nada, pois eso, teño 30 anos recén cumpridos, que o levo fatal, pero bueno, entrada de década. E nada, pois incorporoume fai pouquiño a empresa familiar, vale? Vale, máis datos sobre min, esta é unha pequena tontería. A parte de su muller, bueno, eu son traballadora social, son graduada en traballo social e teño tamén un máster en xerontoloxía clínica social. Son unha persona que me encanta o mar, a pesar de estar en Lalín, entón cada vez que podo intento escaparme ao mar, e teño unha perriña que todos conocedes aquí no pueblo, que é famosísima, Matilda. E se non a conocedes, encárgome de que a conocedes, porque subo todas as fotos de las redes sociales. Entonces, bueno, como vos decía, eu son traballadora social. Eu fixen, bueno, a ESO, bachiller, e no momento fixen selectivo, no momento no que tes que escoller con 18 anos que queres facer o resto da tua vida, con 18 anos, pois eu fui facer unha entrevista ao Centro Superior de Hostelería a ver se facía hostelería, porque eu ao final, como ben sabedes, al tener familia hostelera, como decías ti antes, estás pois sempre por ali, danzando, facendo o que podes, non? E entonces, pois eu sempre tiña pois ese pequeno gusaniño, e se non o tiña, a familia, como decías antes, tamén che buscaban. E por que non? Porque se che dá moi ben, porque non o faz, porque tal. Bueno, pois entonces naquel momento decidín pois ir facer a entrevista ao Centro Superior de Hostelería. Bueno, encantoume e demais, pero claro, despois pensei, se xa te faz nesto, xa te tes que dedicar a isto. Sabes o que é? Ves a teus pais traballar, que están desde as 9 da mañá hasta la 1 e pico. Ti queres eso? Apeteceche? Queres facelo? Entón, nese momento, eu dixen, non o sei. Entón, fixen selectivo, aprobei selectivo, e eu sempre tuve moita vocación pois social. Son unha persoa que me gusta moito pois eso, trato coa xente tamén, pois son unha persoa que son moi empática, que empatizo moito cas persoas, cos seus problemas e demais. Entonces, pois nada. Tiña esa espiniña, non sabía se facer psicoloxía, se facer traballo social, pero ao final decanteime por traballo social. Entón, deixei esa entrevista que fixen de hostelería, deixeina aí, e matriculeime en Ourense en traballo social. Bueno, fixen traballo social na Universidade de Ourense, acabei e fixen un máster de xerontoloxía clínica social, porque parece que agora se só eres graduada non eres nada, entón tens que ter un máster, como decíades vos. Fixen un máster de xerontoloxía clínica social, estuve facendo prácticas de feito aquí no Concello, con Paz e con Celso, é verdad? E despois, cando fixen o máster, estuve traballando aquí tamén no centro residencial que hai aquí. Vale, acabei eso e me picou o gusanillo. E entón fixen
o Instituto Galego do Viño, INGAVI. Acabei o máster de Xerontoloxía Clínica Social, fixen as prácticas, pero como non me apetecía moito porme a traballar, pois fixen o INGAVI, que a vez estaba facendo as prácticas na residencia e tamén axudaba no restaurante. Entonces, bueno, os podeis imaginar o Tetris para poder hacer. Bueno, entón, fixen o Instituto Galego do Viño, que, bueno, pois é un curso de viños especializado sobre todo en viños galegos e demais, tiñas que ir os luns ali, todos, bueno, facías moitos contactos, moita xente do mundo do viño, bueno, e aí empezoume a tirar un pouquiño, sempre me gustou o tema do viño, pero aí empezou a gustarme un pouquiño máis, vale. Pois fixen o INGAVI e aí tamén podes facer unhas prácticas. Pois eu decidín ir a Cáceres. A Cáceres, mira que non habrá sitios onde podes escoger, pois non, a Cáceres. A morirse de calor ali. Pero foi un restaurante que é 2 estrellas Michelin. Pero, bueno, eso vou despois. Vou vos contar un poquinho a experiencia que teño de traballadoras sociales, pois, vamos. Bueno, estuve traballando de traballadora social, como pon aí, 2014-2015, estuve como becaria, como empezamos todos. Estudias unha carreira, un máster, e teñente traballando de becaria por, eu non sei se cobraba naquela época, creo que eran 400 euros. 400 euros por becaria, que levaba 40 auxiliares ao meu cargo, que despois contrataronme na seguinte fase, 2015-2016, aí xa, é dicir, facía o mesmo traballo que becaria, pero, bueno, xa era coordinadora, porque non me podían renovar como becaria, é dicir, xa pasara. Entonces, aí estaba, con 40 auxiliares ao meu cargo, aí empecé a cobrar un pouquiño máis, pero tampouco vos creades. E despois, pois, puxeme a estudiar un pouco e saquei unha plaza de funcionaria, como se dice, funcionaria de sustitución, como é? Interina, eso, non me salía paz. Nun concello, aquí nun concello cerquiña, estuve traballando, pois eso, sí, 3 aniños, e levaba a coordinación dos servicios sociais do concello, vale? Ali aprendí moito, porque sí que é verdad que, aínda que no servicio de domicilio tes contacto ca xente maior e demais, ao final tes o traballo un poquinho feito, ti levas a coordinación de auxiliares, é máis coordinación que non vivir de verdad as penurias que ten a xente, ou intentar axudarlle, porque no contacto, nos servicios sociais, ti eres como a persoa que estás de filtro, non? Entón, atopaste de todo. E conto isto, porque isto tamén axúdame moitísimo a hora tamén de empatizar cos meus clientes. Cando veñen ao restaurante, somos un pouco psicólogos. Ti ves a entrar unha persoa polo restaurante, sabes perfectamente se quere. En que plan ven? Se equivocou, que a mellor non estaba buscando un menú do día, apareceu aquí e demais. Si apetecelle hoxe ben en plan ganas, e non. Eu creo que un pouquiño tamén, a min serviume moito, tanto o estudio como o traballo de traballadora social, para ahora estar traballando no restaurante. Bueno, a ver si ahora me va esto. Ai. Bueno. Ahora. Vale. Comodidade do funcionario ou o risco da empresa privada. Claro, eu cando deixei, foi no 2019, deixei o concello, porque eu sentíame, como falabades vos antes, sí, ben, pero ir a traballaba de 8 a 3, estupendo, pero non tiña esa satisfacción persoal, era como estar ali defendendo o teu posto de traballo, eso sempre, pero dunha maneira máis pasiva. Eu salía sempre de traballar, eu traballaba de 8 a 3 no concello. Eu salía dali e metíame no restaurante. E eu vía que moitas veces os clientes chegaban ás 3 da tarde para que eu estivera para que lles puxera o viño. Entón era como, ostras, estánme demandando a min, esperan, reservan a mesa máis tarde para que este eu, porque saben que traballo nun concello, e entón era, eu traballaba de luns a venres no concello, de 8 a 3, de 3 a 6 no restaurante, pola noite tamén un pouquiño, aínda que non tanto, e sábados e domingos no restaurante. Entonces, cando salía, cando disfrutaba, cando tiña tempo para min, non tiña tempo para min. Entonces, aí foi cando decidín, no 2019, incorporarme ao restaurante familiar, deixar un pouquiño de lado a administración pública, con moito dor, eso teño que decilo, porque sí que é verdad que eu decía, ahora non me llega, ahora quero sentirme máis realizada, pero a mellor 50 anos digo, ostras, o ben que estaba eu alá,
E estou aquí matando os cornos, traballando non sei cantas horas, deixando un traballo máis cómodo. Claro, ti nunha empresa privada, e sobre todo na hostelería, que horario tes? Sabes cando entras, pero non cando sales. Ainda que agora un poquinho os horarios, tras o COVID, como dixo Lucía, creo que todos aprendimos un poquinho a valorar a calidade de vida, e hai certos límites que non pasamos, pero claro, ti funcionaria, ti traballas esas horas e punto. E se non acabaches hoxe o traballo, bueno, eso xa depende de cada un, pero se non acabaches hoxe, acabalo mañá, non pasa nada. Nadie se mete prisa se non tens que entregar algo nunha fecha cerrada. Pero ti, como empresa privada, tens que estar esas horas. E máis cando depende de ti, cando eres ti o emprendedor, cando eres ti a persona empresaria. Estabilidade de ingresos, o que falaba antes Lucía tamén. Ti como funcionario tes un salario fixo. Ti sabes con 50 anos o que vas cobrar, o que podes contar. Como empresario, como autónomo, sabes que hoxe a mellor sí, pero mañana non. É moi complicado eso. A min eso resultoume un poquinho máis, non frustrante, porque sí que é verdad que eu, ao final, bueno, vou falar despois, eu non é unha persona que emprendo, non é unha persoa que empeza de cero, pero igualmente tes unha inestabilidade. E tamén a estabilidade laboral. Ti como funcionaria, sabes, se te colles unha baixa, non hai problema. Mandan outra persona que te sustituyan. Se te pos enferma, non hai problema. Tes unha persona que te sustituye. Calquera cousa. Ti, como autónomo ou empresario, se te pos enferma, a ver se tienes suerte que tienes alguén que te sustituye. É complicado. Pero por que o fixen? Porque falando así parece que todo malo, pero ten unha parte boa. Por que arrisquei? A ver, era o que me comentaba antes, teño unha vocación hosteleira. Miña familia toda a vida estuvo na hostelería. Eu crecín detrás dunha barra, todo o mundo se acorda de min cando era pequena detrás dunha barra. A min encántame o mundo do viño, xa non só o que é o viño, senón todo o que conleva eso. É dicir, é un mundo apasionante que fun metendo a pezuña e pouco a pouco vas mellorando, vas collendo contactos, vas indo a sitios, disfrutas indo ás bodegas, disfrutas ca xente que o bebe, é dicir, é un mundo apasionante. Ambición persoal. Eu sou unha persoa moi ambiciosa. É dicir, busco retos novos cada día. Os que me conocen saben que non podo estar quieta. É dicir, se estou aquí, mañá estou alá, os meus días libres sempre intento ir a diferentes sitios, a diferentes referencias de hostelería para poder seguir aprendendo e poder seguir tamén mellorando, non? E tamén a ambición profesional, o que decía, ganas de mellorar día a día, ganas de ir incorporando cousas novas, de poder abarcar diferentes aspectos que a mellor antes non estaban, intentar metelos, non? Vale, cando e como empecé no mundo do viño, comentei antes, en realidad eu empecé no mundo do viño, entrou o meu gusaniño, cando eu estaba na carreira, había uns programas, non sei se vos acordades, cando íbamos a Madrid Fusión e todas estas cosas, que molaba un montón. Eu estaba facendo a carreira e entonces había unhas ferias gastronómicas que íbamos Ana, Diego, Conchi do Agarimo, meu irmão, Alex, eu, e entonces o que decía antes, o mundo este gastronómico vaite enganchando. Eu como ao final sempre estaba no restaurante botando unha mágoa e tal, sempre se me consideraba a min tamén parte xa do equipo, do restaurante, aínda que non estivera ao 100%. Entón, aí empecé un pouquiño neso. Despois, como dixen, estuve no Instituto Galego do Viño. No 2014 foi cando fixen as prácticas e tamén estuve traballando en Atrio, que é o restaurante 2 estrellas Michelin. No 2019 foi cando deixei o Concello e incorporeime ao restaurante familiar. Aí, xa tiña unha pequena formación de sumiller, e pouco a pouco fun formándome máis, estudiando máis e demais, e agora neste ano, no 2021, saquei o WineSet 3, que é un certificado que hai a nivel internacional de temas de viños, que, saquei no este ano, eso, que é unha cousa a maiores, non? Vale, a historia de Cabanas.
A historia de Cabanas, é dicir, fundouse en 2001, o que é agora Cabanas. Pero a miña familia levase dedicando a hostalaría desde 1974, dixe rápido. Empezaron cunha cafetería Copacabana, que, como conoceredes, agora pois temos ali pois un anexo ao noso restaurante, un comedor, que reformamos fai pouquiño. Bueno, fai no 2015. Vale, aí, pois, estuvo desde o 74 ao 2013. Foi fundado pelos meus avós, e que colleron tamén a gerencia meus pais. Meus pais estiveron ali traballando duramente. Acórdanse de moitas veces, conta o meu pai, de facer 24 horas seguidas, de non parar. Eso era unha locura, eso era a hostelería de antes. Agora, menos mal que cambiou un pouco, pero que era un non parar. Despois, no 90, decidiron abrir Jamonería Cabanas, que está xusto en frente a La Molinera, o que é ahora Taberna Café. Ali estiveron meus pais traballando tamén duramente, durante 12 anos, máis ou menos, e ali pois empezaron un pouco o seu gustillo pola gastronomía, porque antes era hostalería, unha cafetería, pero a gastronomía de verdad. Ali pois tiñan xamón, chacinas, había conservas, e empezaron a chatear viños que antes non se facía. É dicir, daquelas épocas a mellor chatear un reserva ou tal era máis complicado, era máis dedicado a mellor ao que era os Ribeiro e todo isto, pero así como por copa era máis complicado, é dicir, vos o sabedes. E aí pois empezaron con eso, a chatear e demais. E entonces meu pai nese momento tamén facía comidas por encargo para os amigos. E os amigos dicían, que cocinas tan ben que tens que desmontar algo tal. E entonces el aí empezou a darlle voltas á cabeza e dixo, pois mira, é que eu hasta que monte algo, un restaurante de mantel, non vou ser feliz. É que é o que me fai feliz, é o que me vai facer feliz. Bueno, pois no 2001 decidiron montar o restaurante, con 42 anos meteronse nunha obra que eso era unha locura. Eu teño recordo cando era pequena de ver un agujero ali abaixo, que é onde está a bodega agora, de que aquelo decía eu, pero como poden facer este burato aquí abaixo? É dicir, eu estaba alucinada de ver como se podía facer eso. Pois, con toda a valentía, con 42 anos, que dice rápido, meteronse nunha obra que, vamos, e foi cando abriron no 2001. Vale, foron unhas épocas, claro, abrir no 2001 e, como dixo antes Diego, no 2008 meterte o bacatazo de unha crisis criminal, pois foron anos duros. É dicir, de moito traballo e pouco beneficio. Horas e horas e horas. E de épocas duras, de traballo arreo. Oia, a ver se vai. Vale. Pois, bueno, eu teño un irmão que hoxe non pudo estar aquí, que é Sales, que é la outra alma del Cabanas. Bueno, pois aí estamos nós como relevo xeneracional, somos a terceira xeneración, como decía antes. Alex se incorporase un poquinho antes que a min ao restaurante, en 2012, despois de estudiar no Lamas da Abade, cociña e pastelería. Estuvo traballando, facendo prácticas e traballando pois en Martín Berasategui, que ten 3 estrellas Michelin, Mugaritz 2 e Seller de Can Roca. E tamén nun anexo do Seller de Can Roca que fai un castillo, que fai unhas bodas e demais, que agora non me acordo o nome, que tamén estuvo aí. Vale, Alex colleu o relevo na cociña de meu pai, nesa época, aínda que estiveron os dous xuntos nun momento, pero claro, lo que decíamos antes, dos en la mesma cocina que quieren mandar es complicado. Entonces, meu pai decidiu dar un paso atrás e cederlle pois o mando a meu irmão. Meu irmão é o jefe de cociña dali. Entón facemos un tándem, el en cociña e eu en sala, aínda que meus pais siguen por ali tamén, traballando duramente, moi duramente. Máis do que deberían. Vale,
que defendemos en Cabanas? Nos, no momento que eu tamén me incorporei ao restaurante, tiña moi claro que, os cambios non se poden facer dun día para outro, todo leva o seu tempo, non? Pero eu que tiña claro é que quería ter un discurso claro e un discurso que fora real. E aparte deso, tamén que non ser unha esclava da miña empresa, do meu traballo. Quero disfrutar o meu traballo. Non hai cousa que máis se note que vayas a calquer sitio, tanto sexa restaurante ou sexa outro sitio, e que a persoa que este traballando este amargado. Eso transmítese, vese. Ti vas a un sitio, nos repartimos, como dixo Lucía, nos repartimos felicidade. Ti, ao final, o que necesitas é que cando vaya xente ao teu restaurante, vexa eso, vexa que tes pasión e que o tempo que estés feliz, pero que tamén teñas outra vida máis alá. Bueno, nos defendemos moito o que é o produto local e de proximidade. Meus pais, como decía antes, traballan moito, teñen unha horta, e ao final temos unha sorte que é que podemos traballar con produto local e o máis natural posible. Nos estamos moi comprometidos con eso. Despois, mezclamos un poquinho a tradición e innovación. O que decía antes tamén Diego e Ana, non podemos renegar do cocido. Ao final, o cocido é unha parte fundamental do noso local, da nosa empresa. E sí que é verdad que tamén intentamos meter outras cousas, pero sin perder de vista eso. O cocido é, ao final, o que nos dá o nome, é un reclamo para que a xente veña. E buscamos o culto ao bo facer. É dicir, eu sempre o digo, ir a un restaurante é unha experiencia, non só ir a comer. Ti cando vas a un restaurante buscas que desde o momento no que fas a reserva, no que chegas e che colgan a chaqueta, todo, esos pequenos detalles contan. Non só vale con ir a comer vale che calquer sitio, pero ti queres ofrecer outra cousa. Entón, nós temos moi claro eso, que ao final o que queres é ofrecer unha experiencia, non só o que veñas a comer. Vale, co COVID tuvemos, bueno, como todos pasámoslo moi mal, aparte o primeiro, no 2020 foi, bueno, xusto nos deixaron aí o mes de marzo, tuvemos esos 15 días que nos pecharon, que nos temos a temporada do cocido, que nos dá moito, e esos 15 días nos pecharon, pero o seguinte ano pecharon o mes de novembro e no mes de febreiro, con las carnes, as carnes todas mercadas porque ti, claro, as carnes que utilizas non as compras hoxe para facelo mañá, non. Iso telo todo curado, é que telo todo comprado con meses vista, para telo perfecto, vale. Pois no mes de febreiro, cerranos outra vez, vale. Nos, imaginadevos, que a festa do cocido, todo o mes de marzo por diante, a cantidad de carne que podíamos ter. Bueno, pois aí Alex tuvo unha idea que foi que dixo, bueno, foi porque chamou un cliente, vamos contar a verdade, chamou un cliente. Dixo, este ano quedome sin cocido, como podo facer? Quero comer un cocido que non quedeime sin cocido, como podo facer? Pois entonces aí dixo Alex, bueno, o único que se me ocurre é que podémoslo envasar e mandamoscho a ver como. Bueno, pois foi así. Cogimos, envasamos un cocido e mandámoscho. Bueno, chamones isto, pero iso como comelo aquí, eso está genial, eso tal, eso. Pero iso por que non o facedes? Por que non o facedes? E xo, Alex, e se facemos unha caixa, subímolo ao Instagram, Facebook, e se cai uno, cai. Total, estamos en casa aburridos, facémolo e tal. Bueno, pois fixemos eso. Subimos ao Instagram unha publicación super modesta dunha caixa co cocido envasado. Bueno, empezou a ter así como un pouco de repercusión, pero tampouco algo, sí que pediron un par deles e tal. Pero nunha desas, un golpe destes de sorte, veu a Voz de Galicia facer un reportaxe de como se fa o día de carnaval, como se facía un cocido, que en todas as casas se fai cocido o día de carnaval, entonces que a receita de como se fai cocido no día de carnaval. E entonces aí Alex tuvo a perla na entrevista a dicir, pero non fai falta que facelo na casa porque nos mandámolo.
Eu acórdome que aquel día iba para Madrid, porque estábamos aquí pechados, e entón iba a coller uns días para ir a visitar algúns restaurantes, para coller un pouquiño de ideas e demais, e aquelo foi... Non parou de sonar o teléfono, a xente que quería cocido, volcándose. Eso foi, pero a leche, non vos podedes imaginar. Que eso, se chega a ser noutro momento, non se nos ocurre, nin a nós, nin ao cliente, de que tiña ganas de cocido, nin nada. Vale, pois a noticia fixose tanto eco que veu tamén a tele, Telecinco. Informativos Telecinco, un viernes de cuarentena, todos na casa. Claro, que faz? Ver o telediario. Vale, acórdome perfectamente naquel momento que cando acabou o telediario, colgouse o teléfono, acabou o telediario, perdón, tiñamos 4 liñas de teléfono e non paraban de sonar. Éramos incapaces de coller todas as chamadas da xente que quería cocido para as casas. Impresionante. É dicir, nunca nos hubiéramos imaginado que podera pasar eso. Pois, gracias a eso, tuvemos que meter xente a traballar, sacar todo o mundo do ERTE, claro, imaginadevos, meter máis xente a traballar, porque non dábamos feito. Gracias a eso, non sei se salvamos a empresa, non sei se a mellor a empresa, non o sei, pero gracias a eso seguimos agora, que moitas empresas quedaron no camiño co COVID, e eso axudounos moitísimo. E é unha liña de negocio que se non chega a pasar o COVID, que non vamos, que Dios lo queira que se quede así, pero que se non chega a pasar non o imaginarás, pero nin de broma. Aparte de eso, tamén fixemos un servicio de takeaway, que tampouco era como nada, o típico que che encargaban para as casas, facías o día das festas e tal, pero sin máis. E especialidade, pois un poquinho máis, pois con uns tapers bonitos, con, bueno, pois poquinho a pouco, pois modelos de negocio que a mellor antes non lle dabas atención e que tamén a xente, porque non ofrecías, non o demandaban. E ora, ao momento de que ti ofreces, ti daste conta que a xente sí que o demanda e que hai apoio por parte do público e que hai un público detrás de eso que hai que coidar tamén. E é un modelo de negocio novo, totalmente. E novas liñas de traballo, como falábamos antes, o COVID deu-nos outras novas liñas de traballo, traballar, pero hasta certo límite, non sopresar liñas de pasar horas, de estar, a mellor de cerrar as 3 da mañá, abrir as 9, non. Eu creo que o COVID deu-nos como un pelín de enseñanza en que non só é traballo, que hai que vivir e que hai que dar valor ao que é a hostelería. E que creo que a xente, agora, co tema do COVID e demais, tamén se dá conta. Que a xente, eu noto que a xente é máis respetuosa, que está máis aberta, que ti tamén lle enseñes o teu modelo de traballo, e que os clientes, en certo modo, mandan, pero na túa casa, mandas ti. E iso é moi importante tamén telo claro en calquera empresa, que moitas veces decimos a todo que sí, porque queremos contentar os clientes, e moitas veces gañamos máis dicindo que non, que dicindo que sí. E iso para mí é unha tarefa que teño pendente, aprender a decir que non, porque podes gañar moito máis que dicindo que sí. E nada, pois dados moitas grazas pola vosa atención, que sodes uns campeóns a aguantar aquí hasta a última hora, e agora a miña chapa, e que nada, que moitísimas gracias ao Concello, a Mónica, por facer este tipo de iniciativas, porque creo que é moi importante. E hoxe dime conta de moitas cousas, que o de viveiro de empresas pareceume superinteresante, bueno, Calecoi, a historia de Lucía, bueno, a vos conoce máis, pero tamén a de Moli e Ana, e que nada, que moitísimas gracias por contar comigo aquí, que é un placer e un honor. Gracias. Bueno, e para rematar, temos a rolda de preguntas, e que vou a solicitar aos poñentes que podamos dar a volta á cadeira, porque temos a través das redes sociais, que se sabedes, se non nos sabedes, digo que hoxe se caeu Instagram, WhatsApp e todo, menos nós, que non caemos, aquí aguantamos.
Entón, sí que temos un par de preguntas que nos mandaron as persoas que están mirando por streaming, que nos enviaron por Twitter, creo que a miña compañera poderá dicir. Se queredes facer algunha pregunta aos que estades presentes, para rematar con este punto de rolda de preguntas. Marta, por favor, ven aquí para que ti tamén poidas facer as preguntas que nos están as persoas vendo en directo. Primeiro, por favor, se alguén ten algunha pregunta sobre empresa ou algún dos poñentes especificamente, podes levantar a man e acercamos o micro. Vexo que explican perfectamente, hasta o detalle. Sí? Bueno, que o comece. Sí, ali. Vale. Te iba a preguntar a ti sobre los viveiros de empresas. Creo que has comentado que son accesibles para personas que no tienen titulación universitaria. ¿O cómo funciona? ¿Cómo se accede al vivero de empresas? Si alguien quiere emprender, ¿y cómo se acerca a vosotros? Sí, mira, este viveiro noso é un viveiro, como vos decía, especial porque está ubicado dentro dun centro educativo. Entonces, o perfil de emprendedor ten que cumplir unha serie de requisitos que son, primeiro, ten que ser un estudiante, unha persoa que este matriculada en algunha enseñanza sostida con fondos públicos, pero non pode estar matriculada en unha universidade, porque entonces, bueno, yo te hablo en gallego, sí, perdón, porque senón tendría que ir a un viveiro ou unha incubadora de unha universidade. Entonces, ten que estar matriculado en bachillerato, en un ciclo formativo ou en calquera enseñanza modular de formación profesional. E tamén pode estar xa fora do sistema educativo, pero aí ten que cumplir que desde que saiu só poden pasar 4 anos, que ese é unha das grandes problemas que temos. Achégase moita xente, pero non cumple ese requisito. Unha vez que cumple ese requisito, ten que presentar un plan de empresa, avalíase o plan de empresa e dáselle entrada ao viveiro por 2 anos con unha prórroga de 1 ano máis. O do plan de empresa é necesario para tratar de delimitar un pouquiño a entrada, sabes? Para que non chegue alguén a ocupar un oco, pois o mellor que outro emprendedor con un plan ben traballado, pois ten que quedar fora porque non hai sitio. Eso é. Bueno, agora Marta tamén nos di algunha pregunta que creo que ten unha ou dúas, non sei. Dúas, de Twitter. Ana Rey, de Santiago, di: a raíz do que contou Lucía, como foi conciliar a vida persoal e familiar co feito de emprender para o resto dos e das poñentes? Levo o micro, claro. Emprender, non? Que falabas de o feito de conciliar coa vida co teu fillo, tal, eu creo que vai un pouco por aí. Conciliar a vida co de pasar horas e horas traballando, que como o levachedes. Entendo que vai por aí. Se queredes, repito, vamos. Di: a raíz do que contou Lucía, como foi conciliar a vida persoal e familiar co feito de emprender para o resto das persoas poñentes? Non sei se alguén quere dicir algo. Entonces, al final, mi vida es el trabajo. No tienes cargas familiares, no tienes cargas... Lo único que tienes es un poco el ocio. Entonces, pues al final, en ese aspecto, soy una privilegiada, porque puedo dar toda mi energía a lo que es ahora, que es a proyectar en el trabajo, en intentar innovar y demás. Entonces, yo en ese aspecto no... Bueno, Matilde ya... Bueno, pero sí que comentabas antes, por exemplo, cando dicías que estabas en administración pública e despois ibas para... Claro, que hai sí que a vida persoal, que ao final non é unha carga familiar, pero é a túa propia vida. Eu creo que tamén vai un pouco por aí, o de as preguntas. Algo máis por aí?
Unha boa pregunta tamén. Como aguantar ser socios e parella ao mesmo tempo? Sí, un pouco, sí. Pon Pedro López, de non sabemos de onde. Cales son os pros e os contras principais que tivechedes a hora de emprender? Quere falar primeiro. Antes falabades moito de que fai falta cartos. Pero sempre está Viveiro de Empresas para facer un estudio de mercado tamén, non? A veces son menos cartos dos que parecen. Non sei. Bueno, eu penso que non só no momento de emprender, ao longo da traxectoria, o tema económico é un problema importante cando tes unha pequena empresa, non? A virtude que tes emprendendo, que eres ti, non? Ti a túa maneira de traballar, ti decides ata onde queres chegar e como queres chegar, non? Ti posas as normas. As contras, evidentemente, económicamente é un paso moi difícil de dar. Sempre digo que eu tive a sorte de contar co apoio da miña familia, que iso é clave, ter ese equilibrio para min foi clave, tamén non ter cargas familiares. Evidentemente, eu cando abrín a Tafona con 27 anos, dábame igual non gañar un peso. Eu vivía do traballo, da felicidade que me daba ter o meu propio restaurante, cociñar cada día o que me daba gana, non? Entón, por un lado, é algo moi enriquecedor, porque eres ti, e por outro lado, son momentos duros, pero que, como decía na miña intervención, non fan máis que facerche máis forte, non? O que non te mata, faite máis forte. A vida do autónomo é así. Solo hai que aprender a cambiar o chip e ser positivo. Non sei se tendes algunha pregunta. A min gustou unha frase de Lucía que di que son tan positiva que dou medo. Eso é unha frase que me gusta moito. A verdade. Porque autónomo é así, ten que ser positivo, sí ou sí. Sí? Algunha pregunta máis? Aquí? Celso? Bueno, gracias a todas e a todos, como menos Lucía, que casi non me coñece, pronto saberá quen son, pero porque temos amizades en común, por eso, xa falamos agora. Pero o resto xa me coñece. Como axente de igualdade tirarei polo meu. Entón, interésame moito o teu enfoque, pero tamén o das compañeiras, principalmente as compañeiras. E xa o falaba antes con José Antonio. A mí interésame moito que faledes da vosa perspectiva da brecha de xénero no emprendemento, e que comentedes se vedes máis dificultades para ser emprendedora que emprendedor, ou se as cousas cambian ou van cambiando demasiado lento, ou que podemos facer para tratar de mellorar esa situación que eu creo que aínda hai moito que facer, de que as mulleres emprendedoras pois se animen e que teñan menos barreiras e menos dificultades para poder chegar a ser o que son outros homes, ou mellor con menos esforzo, ou con esforzos diferentes, por decirlo de alguma maneira, máis suave, non? Me interesa moito o teu enfoque, Lucía, ademais, me gustaría saber, ademais de eso, da vosa opinión sobre isto, que pode ser largo, pero é o noso tema, de si tes apoios das administracións para tratar de seguir adiante con esos proxectos de empoderar as mulleres galegas ou crear grupos de apoderamento coa muller galega en estes ámbitos. E grazas de novo. Bueno, eu penso que a maior das dificultades que nos enfrentamos as mulleres somos nós mesmas. Somos nós mesmas, tamén falo en primeira persona, como vos comentaba, penso que temos un nivel de exixencia moitísimo máis alto que os homes. Temos un machaque mental hacia nós mesmas moitísimo maior que os homes. Eso que fai que teñamos moitísimas máis inseguridades que os homes. Se eso encima
falo dende a miña profesión, non? Lle pos no camiño que é un traballo duro, que é un traballo con tensión, que é un traballo con malos modos, que é un traballo jodido, que te faltan o respeto, que tes que crecer ou crecer, porque senón te pisan. Entón, penso que son moitas cousas. Eu tardei anos en confiar no meu traballo, en querer o meu traballo. Eu non esperei a que me desen a oportunidade de ser xefa de cociña. Eu abrín o meu propio restaurante. Sí que é certo que a miña casa chega moitas mulleres. Como dixen, eu intento priorizar e facer discriminación positiva. E todas esas mulleres se teñen algo en común é que, cando entran nunha cociña, normalmente comezan sempre como cuarto frío pastelería. Sempre. Entón, parece que fai falta que se manque algún home da liña quente para que che deixen entrar na pista de xogo, non? Eso é fastidiado. Hai mulleres que quedan no camiño porque non aguantan eso, non? Porque o que contaba eu de que esa especie de o que me decían a min, como había un home e unha muller, eu tiña que ser a pasteleira si ou si, non? Era como, por qué? Sabes? Por que sempre ten que ser a muller a que leve a parte doce e o home o que leve o macho, o que leve o control do lume, non? Hai moitos prexuizos, pero a eso se uno que che digo. Son, por un lado, prexuizos, por un lado, que vivimos nunha sociedade intrínsecamente machista, porque nos educaron así, porque vai no noso ADN e inconscientemente vai así. Eu, cada vez que me reúno con máis cociñeiros, sempre son moi machacona, non? Pero hai maneiras de hablar da muller, sobre todo na cociña, ou que si somos histéricas, que si cando se xuntan dúas mulleres nunha cociña malo, que si... Eu flipo, porque eu traballo rodeada de mulleres, entón eu non o vivín nunca, non? Pero sí que teñen esa idea preconcibida de, non? Ou logo a problemática da maternidade. Eu estou farta de discutir con empresarios, pero por un problema de mala organización nos restaurantes. Por que unha muller non pode estar nun posto de responsabilidade como un home? Porque un empresario predispón que para ser xefe de cociña tens que estar 16 horas nunha cociña. Eso non é viable cunha vida familiar. Evidentemente, un home con 30, 35, 36 anos pode ser pai, sí, pero hasta agora os pais, non todos, evidentemente, podían traballar 16 horas, 14 horas, viñan, facían de pais 2 horas e volvían a marchar a traballar. Que pasa? O que non se dá conta o empresario é que eso está cambiando. Os pais queren ser pais, as nais queren exercer de nais. Por eso, a miña reflexión de que temos que cambiar a hostelería neste momento, temos que cambiar os horarios, temos que facelo digno para os homes e para as mulleres, porque que nos está pasando? Que estamos en xente para traballar. Da igual que sexan. Entón, a mí alégrome cada vez que, por exemplo, agora que se os discutía fai pouco con que a baixa de paternidade se prolongou, pois ten que ser así, hasta o punto que un empresario poña o currículum dunha muller e dun home e non pense nada máis que na valía da persoa, non haberá igualdade. Mentras prevalezan os números, mentras penses que, evidentemente, unha muller con 30 e pico anos se vai a ter un neno, non vai a poder estar 16 horas traballando para min, non vai a poder ser a súa vida o meu restaurante, evidentemente. Pero o traballo é de educación, é de anos e anos, é de impor normas, de impor leyes, e pouco a pouco, paso a paso, cambiará, pero queda moito que percorrer. Moitísimo. Temos que cambiar moito a hostelería, pero desde o que se cobra pola hostelería, os horarios, todo. Non se pode manter unha hostelería como está a día de hoxe, porque non se cobra o que se ten que cobrar para poder repercutir, para poder ter os teus traballadores, para poder ter doble turno ou abrir só un turno, e que estamos na cola do mundo. A hostelería en España é terrible. Así non imos a ter futuro. Cando pararemos e nos demos conta? Non o sei. Non o sei, evidentemente non é tan fácil, pero a cuestión é ter a mentalidade de decir que hai que cambiar. E pasiño a pasiño, na túa propia empresa, intentar dar pequenos pasos. Evidentemente, da mañá á noite non se pode cambiar. Pero se non tes a intención de cambiar, mal vamos. E o problema que hai no discurso de moitos cociñeiros é ese, que non se dan conta que a muller é a que move o mundo porque somos as que traemos os nenos ao mundo.
non? Que teñen que valorar por enriba deso, non? E que teñen que darnos as mesmas oportunidades. Eu traballo rodeada con mulleres. Eu moitas veces falamos e decimos, por que é un traballo de homes? Non? Por que nos ven como que non podemos mandar, como que non temos frialdade, capacidade de organización? É todo o contrario. A muller é moi boa na cociña, moi boa en todos os traballos, porque somos perfeccionistas, porque nos machacamos, porque non chegan tantas mulleres lonxe, porque non nos permitimos a nos mesmas. Eu, para ir a Madrefusión, tiven que facer un proxecto ca Universidade de Vigo, tiven mil inseguridades, e logo vas ali, e hai xente que fai calquera cousa, pero van seguros, e punto. A diferencia é que nos costa moitísimo máis creérnolo. E o que fai falta é educar as nenas e os nenos para que teñan esa seguridade. Anos, cambio e educación, non hai máis. Está en camiño. Pois damos o micro a Tenente Alcalde, a Paz Pérez, un pouco para rematar este evento, que a verdade que foi moi, para nós as conferencias moi interesantes e moitos puntos de vista. Pues a verdade é que esta tarde que foi aquí entre fogóns, bodegas, lácteos e sobre todo formación, a verdade que dou de sí moito e, bueno, esta é unha semente do que pretendíamos co talento. Temos que, desde o Concello de Lalín, agradecervos a todos os que vos acercastes aquí, que nos fixestes unha tarde máis que agradable e moi proveitosa, porque a verdade, escoitar as vosas experiencias por marca, e teño que, se mo permitides, por darlle tamén as gracias ao meu equipo dentro do DUSI, que é a Sara e a Maruxa. A verdade que cando empezamos a argallar, non sabíamos que dentro do DUSI, da Estrategia Lalín Sub-21, que é onde están marcadas estas jornadas que hoxe comenzamos, pois sabíamos que por responsabilidade que tiñamos que levar a cabo a acción de talento. Pero a verdade é que estábamos con moitas ideas na cabeza, pero un pouco perdidas, porque sabemos onde estamos. Estamos nun pobo de moito emprendemento, de moitas iniciativas, dun pobo traballador e un pobo loitador, e aparecer así cunhas xornadas de talento, por onde as orientábamos. Bueno, tivemos a sorte tamén de contar con Mónica, e a verdade, deses plantexamentos, desas dúbidas, resultou eso. Cando vos chamamos a cada un de vos, de todos os que hoxe destes este pistoletazo inaugurando estas xornadas, pois nada máis vos temos que decir unha vez máis gracias, porque foi simplemente pedirvos e decir contade conmigo que aí estou. E isto non é fácil, porque os vosos traballos, os vosos días, pois vos interrumpimos, porque houve uns previos preparando isto, tivemos un día de presentación aquí no Concello que vos desplazastes hasta aquí esta tarde, que eso non é o valor económico que significa para vos, sino que para nós significa pois ese compromiso de facer chegar aos nosos xóvenes talentos pois as vosas experiencias. E mesmo outro día, cando Elena, docente do Isla Xeiro, nos comentaba que había un interés en que o alumnado pois que se acercara, pois para nós foi decirlle, aínda que temos a inscripción xa pechada, vamos a buscar a maneira, porque de feito é a quen van dirixidos. Por iso que estamos satisfeitos. Que podo resaltar? Eu quedome cas túas palabras, Lucía, cando mencionas a muller, recordoume o eslogan da campaña da Xunta de Galicia, que nuns anos atrás decía que sin mulleres non hai Galicia. A verdade que me estremeceume. Escoitarte, bueno, pois que como nai monoparental, co teu fillo, eu me poñía tamén un pouco no teu lugar. Eu deixei tamén, como decía Rebeca, eu son funcionaria, son traballadora social, deixei unha vida cómoda como funcionaria que son, pois teño que admitilo, por unha experiencia que nun día me xurde a política e me chame e me inquieta. Entonces, pois nalgún momento os meus fillos me chegaron a decir: mamá, tú nos quieres? Porque saía pola mañán
quedaban dormindo e moitos días, moitos, volvía pola noite e xa estaban dormindo tamén. Eso tamén, bueno, pois te facilita pois ter unha persoa que comparte a vida contigo, pois que te facilita e recoñece a túa labor. E cada un dentro das vosas facetas, Rebeca, deixaches tamén unha vida relativamente cómoda, como é a Carlota, a vida que nos marca o funcionariado por unhas experiencias que che vai a deparar moitos éxitos. Con José Antonio, pois nada teño que decir, a súa experiencia como docente e ese cariño que lle pon e que se implica co seu alumnado e con toda a persoa que el chama, pois me consta e así é, pois que sempre está aí para axudar a esas iniciativas. E de ti me quedo, Toño, pois con eso que decías, que haxa ideas, que espacio e diñeiro, pois temos. Entonces, pois, eso é fundamental, porque ese é o mellor. De Moli e de Ana, que vou a decir? Recoñecer a labor que iniciaron os nosos pais, os nosos antepasados, pois, bueno, eso dice todo. Quen recoñece os seus, pois é de persoas boas e generosas. Vos, ademais, seguistes recollendo o que o vosso pai e a vosa nai pois xa había traballado e loitado, sobre todo a emigración, que é tan difícil, e supestes continuar esa senda e todavía pois modernizala e hasta onde estades chegando. E, ademais, esa boa sintonía que como irmáns, ao igual que Carlota e Diego, pois estades a levar. Eso pois é envidia, pero envidia sana. E de Alex e Susana, que vamos a decir? Pois, bueno, pois con ese grafismo, con esa descripción que nos expuxestes, pois tamén recoñecedes o papel das vosas familias, puxéstelo en valor e seguides pois loitando e ampliando ese negocio. Polo tanto, nós o que queremos para a nosa xuventude en Lalín é que Lalín que volva a ser un pobo forte, un pobo que sea como é quilómetro cero de Galicia, que sea atrayente para seguir vivindo os que estamos aquí, e ao mesmo feito que sea un reclamo para que moita xente pois que se acerca a Lalín. Queremos que sea un pilar de traballo e por eso pois estas iniciativas. E xa desde aquí pois invitarvos e recordarvos que a seguinte xornada será o día 14, onde tamén outras referencias, outros profesionais de outros ámbitos pois tamén nos estarán a contar as súas experiencias. E nada, desexarvos unha boa noite e que daqui, por deste germen que hoxe escoitamos, pois que poida xurdir, que seguramente que sí, pois algunha iniciativa empresarial e de medio de vida pois moi importante. Nada máis. Moitas gracias.